Bueno, boas tardes a todos e a todas. Vamos dar comezo co pleno ordinario do 2 de xullo de 2021. O primer punto do día é a aprobación da acta da sesión realizada o 28 de maio do 2021. Algo que alegar por parte de alguén? Nada. Procedemos á votación. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto 2 da orde do día, que é a acta do 15 de xuño do 2021. Algo que aportar por parte de alguén? Nada. Procedemos logo á votación. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Aprobada por unanimidade. O tercer punto do día é a aprobación da acta da sesión anterior do 17 de xuño do 2021. Algunha aportación? Nada. Procedemos logo á votación. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto 4, expediente 2079, que é proposta da creación da Mesa Local de Turismo do Concello de Cangas. Doulle o turno de palabra a Aurora Prieto. Hola, boa tarde. Bueno, tal e como acordamos na xuntanza co sector o xoves, que é preciso poñer en marcha os medios necesarios para canalizar esta corrente de maneira sostible, contribuir a incrementar a economía do noso municipio, na xuntanza que tovemos os xoves, donde os grupos estaban totalmente de acordo en que isto tiñamos que quitarlo adiante. Bueno, en principio, ahora mismo, nada máis. Dou turno de palabra, así comeza antes. Ben, boas tardes a todos e a todas. Comentar que, bueno, que, como decía a concelleira, na reunión dos xoves foron moitos os colectivos e que deixaron entrever a necesidade de crear de forma urxente esta mesa local de turismo para falar de moitos dos temas que preocupan o sector. O noso grupo Avante presentou tamén unha moción que foi aprobada por unanimidade para a creación desta mesa de turismo. Nos puntos de acordo nos sí que falábamos de outro sector que debería de estar involucrado dentro desta mesa local de turismo, que era a parte da cultura. Nos creemos que na proposta que nos trae a concelleira votamos o mellor en falta que a nivel municipal o mellor non haya unha persoa que represente un pouco a parte da cultura, e incluso o mellor algunha asociación cultural a maiores que pudera estar representada tamén neste Consello Sectorial. Pola nosa parte vamos a apoiar, por suposto, a proposta e a creación da mesa. Aínda que estamos no mes de xuño, igual se tería que ter creado incluso un pouquiño antes para poder ter tratado xa con anticipación os temas que vinculados ao tema do turismo, pero nunca tarde e vamos a apoiar esta proposta. Nada máis. Turno de palabra para o BNG. Sí, o BNG, que tamén participou nesa xuntanza dos xoves cos colectivos, defendeu que esta proposta viñese a pleno con urxencia a este pindeiro pleno, ademais, porque efectivamente estamos moi pillados de tempo xa, estamos en xullo, e a tempada comezou xa fai tempo, isto debería estar un pouquiño antes. Pero tamén botábamos de menos cando comentamos que algún, vamos a dizer así, funcionario ou persoa do mundo da cultura, de medio ambiente, de mobilidade, é dicir, hai moitas áreas porque este sector é un sector transversal que toca a todo o mundo. Sabemos que a concelleira de Cultura tamén, pero alguén vinculado como funcionario que coñeza perfectamente como está agora mesmo repartido todo o que está a desenvolverse e que se prevé desenvolver neste ano e no futuro, claro. Imos apoiar, como non sería de outra maneira, imos apoiar a proposta. E o que agardamos é que se incorporen esas persoas que falamos na comisión que se celebrou os xoves para que, bueno, isto se dinamice, poidase traballar e podamos
bueno, pues tratar todos os temas de ese turismo sostible que todos e todas queremos para Cangas. Nada máis. Turno de palabra para o PSOE. Pois nós, como dixemos o outro día, estamos totalmente de acordo, pendiente de que se susanen eses flecos que faltaba, como de actividade cultural, de tal e cual, pero según a conselleira que iso xa estaba, que iba a quedar plasmado e falado, pois esperemos que se incorpore e sigamos adiante co tema. Por agora nada máis. Mencionar, en todo caso, que tal como está o borrador da mesa que se trae hoxe aquí a este pleno, contempla, ademais da presidencia da mesa por parte da alcaldía, vicepresidencia pola Consellería de Turismo, concelleiro delegado de Desenvolvemento Económico, concelleiro delegado de Mobilidade e Participación Veciñal, concelleiro delegado de Medio Ambiente, un vogal de cada grupo político que en representación en este Concello, un representante de cada asociación das que se relacionan en este rexistro deste Concello, presidente ou persoa delegada da Asociación de Aloxamentos Todo Morrazo, presidente ou persoa delegada da Asociación de Restaurantes de Cangas Areca, presidente ou persoa delegada da Federación de Comerciantes do Morrazo, presidente e persoa quen delegue a coordinadora de cofrarías de Semana Santa de Cangas, representante das danzas ancestrais de Cangas, presidente ou persoa que delegue da Xunta de Montes do Ío, da Xunta de Montes de Coiro, da Xunta de Montes de Darbo, da Cofraría de Pescadores de San Xosé de Cangas e da Cofraría de Pescadores de San Cibrán de Aldán. Igualmente, bueno, a mesa se trae con borrador, sí que faltaría en todo caso o representante da cultura que comentaban anteriormente avante. Do turno de palabra para o PP. Boa tarde. Bueno, nos levábamos tempo tamén preguntando e demandando sobre esta mesa. Estamos xa no verán e xa vamos, bueno, vamos tarde, pero nos alegra de que se dera este paso. Por suposto, apoiamos a urxencia deste punto. Creo que todos somos conscientes da necesidade desta mesa. Tamén nos sorprendeu que non houvese unha representación do mundo da cultura. Sí que hai unha asociación de danzas a Daldán, pero bueno, nos extraña que hai moitas máis asociacións que fan labor cultural neste pobo e que non estean. Tamén nos sorprende que non haxa representación do mundo do deporte, porque tamén temos no noso concello actividades náuticas, actividades de deportes ao aire libre, que realmente é turismo tamén, é turismo deportivo, e como tal ven moita xente a practicalas. Entón, nos gustaría que se incluísen estes colectivos, por suposto, e, bueno, por a nosa banda, de momento, nada máis. Grazas. Turno de palabra para a concelleira. Bueno, decir que eu xa falei co señor secretario para que metera un funcionario de que eu, en realidad, pensei que xa iba a estar aquí añadido, pero vexo que non. E, bueno, pois sí que o vamos a contemplar e vámoslo a añadir aquí. Nada máis. Turno de palabra para avante. Nada. BNG. PSOE. PP. Bueno, pois vamos a dar paso á votación. Votos en contra. Abstencións. Votos a favor. Aprobado por unanimidade. Vamos a tratar o punto cuarto, expediente 2079, proposta de creación, o quinto, 4.823, proposta de alcaldía sobre modificación de dedicacións exclusivas e parciais. O que traemos aquí é a modificación da Concellería de Servicios. A dedicación exclusiva existía anteriormente na Concellería de Servicios Sociais, Igualdade, Feminismo, Sanidade e Participación Veciñal, que sigo ostentando eu, e o que se pide é aumentar a dedicación exclusiva do 50% a dedicación total á Concellería de Servicios, Enerxía e Turismo, e con nova ampliación asumirá ademais turismo e cultura. Dou traslado de palabra. Avante.
Ben, en relación a esta proposta, son varias as preguntas que queremos facer. En primeiro lugar, coñecer os motivos polos que se trae agora esta proposta e non en marzo, que foi cando foi dictaminada a proposta, e cando a proposta que se nos presenta é exactamente a mesma que se tiña que aprobar en teoría no mes de marzo. Esa sería a nosa primeira pregunta. En relación á proposta, nos advertimos o que a noso parecer poden ser erros bastante importantes na proposta. Vou empezar polo punto 2. No punto 2 se fala de que o presente acordo terá efectos desde o día 5 de abril de 2020. Entonces, bueno, eu quero pensar que debe de ser un erro e que o mellor debería referirse ao ano 2021, pero a proposta que eu teño diante continúa co mesmo erro dende o mes de marzo, co cal mantense o erro, supoño que a proposta debe de ser a mesma, de manter esa retroactividade ao 5 de abril de 2020. En relación ao primeiro punto, que é onde se efectúa esa modificación da que fala Victoria, alcaldesa, ademais do nomeamento das propias concellerías que veñen erradas, porque ademais da Concellería de Servicios, Enerxía e Turismo, a día de hoxe, a Aurora, creo que leva tamén a Concellería de Cultura. O concelleiro delegado de Desenvolvemento Económico, Emprego e Local, a día de hoxe, se non me equivoco, é tamén concelleira de Emerxencias e Seguridade Cidadá, o que ven sendo Policía e Protección Civil. Creo que é a persoa que asume estas funcións, co cal eu creo que nesta proposta tamén existen estes erros a hora de nomear as áreas e as concellerías. E a parte máis importante, que non solamente estamos aprobando unha dedicación exclusiva para a concelleira de Servicios, Enerxía e Turismo, sino que se incluyen tamén os importes da alcaldía, co cal estamos aprobando tamén o importe e o salario bruto anual máis as pagas extras da alcaldía. Consideramos que a día de hoxe mellor incluso se podería ter feito de maneira separada. Si se quería facer desta maneira, ou o mellor do que se trata, pois é de tapadillo intentar colar tamén este importe da alcaldía. Un importe que eu quero recordar novamente, un importe que era a alcaldía de Xosé Manuel Pazos e era polo seu soldo como mestre. A señora alcaldesa a día de hoxe aínda non explicou nin deu motivación algunha para manter o mesmo soldo que tiña outra persoa, co cal eu creo que a día de hoxe debería de dar unha explicación e os motivos polo que se incluyen nesta proposta un soldo no que se incrementa prácticamente nun 30% o soldo que tiña como concelleira de Servicios Sociais. En principio, nada máis. Vou dar paso ao secretario para que explique o informe que teñen diante para que quede clarificado para o resto do debate. Bueno, o acordo que se pretende modificar é, se mal non me lembro, de xullo de 2020. A modificación, o único que recolle é a eliminación da dedicación exclusiva da señora, no seu momento, concelleira de Servicios Sociais, e a transformación a dedicación parcial que tiña Aurora en dedicación exclusiva. Esa é a única modificación que recolle o acordo. É certo que a data está mal, no seu momento era 5 de abril do 2021, lóxicamente, e a aplicación sería a partir de 5 de xullo do 2021, neste caso. Mais a lo diso, os motivos por que se traseron non se recolleu en marzo e agora sí, pois, eso non é unha cuestión miña. Turno de palabra para o BNG. Ben, unha das preguntas precisamente que queríamos facerlle era por esas datas. Ese erro recoñecido do 5 de abril de 2021 era por si tiña carácter retroactivo este acordo. Entendo que se cubriría a partir de mañá, o sea, a partir de hoxe, ou a partir do luns, vale? Ben, entón, bueno, aclarado este punto, só indicar que esta modificación que se trae aquí traese de xeito unilateral por parte do Goberno. Non foi falado, non foi negociado, non foi explicado no seu momento. Ante todo iso, pois, o BNG vais a estar.
turno de palabra para o PSOE. Pois, despois de subsanadas as dudas polo secretario, só non ten nada que decir e vai a votar a favor. O día 5 de abril se retirou da mesa polas mesmas dúbidas, exactamente polas mesmas dúbidas que se xeneran aquí, pola interpretación do propio escrito. Igualmente, o secretario sigue afirmando que a modificación que el propón nese escrito é a que vos acaba de trasladar, é a que se traslada aquí, que é a modificación desa liberación. Certamente existe un erro na data, eso está claro, e a modificación que se realiza en función de unha concellería que tiña un tipo de dedicación e ese fora o acordo que houbera, e esa concellería, digamos que en este momento ten máis áreas as que leva determinadas e por ese motivo se solicita que esa persoa poida ter a liberación completo dada a importancia que ten as áreas que leve. A retribución da alcaldía é certo que non é un punto a tocar aquí, pero desde esta alcaldía non ten absolutamente ningún tipo de problema de poder falala ou discutila no momento en que se acorde, non teño ningún tipo de problema a ese respecto. Sigo co turno de palabra para o PP. Boas tardes a todos e a todos. Primeiro, perdón, por non prescindir. En segundo lugar, pois, decir que xa tanto a voceira da Avante como a voceira do BNG falaron do que se trúe aquí ao pleno 25 de marzo, que estaba dictaminado. Non é por cuestión nin dúbidas de secretaría, está claro por o que era, pois porque non se tiñan as máis suficientes para levantar a favor e se retirou. Non ocultemos outras cuestións. A última vez que se fixe unha modificación o 31 de xullo de 2020, onde se acordou cambiar un concelleiro por unha concelleira, cando aquí a costume é dar as dedicacións ás concellerías e non ás persoas, pero a necesidade de ter o pegamento de unión deste goberno a través das dedicacións, pois trae como consecuencia que as dedicacións é unha cuestión de conveniencia e non de necesidade da prestación de servicios. Decir, agora se nos propón o mesmo acordo que o 25 de marzo, no cal foi retirado. A nosa pregunta é retórica: que cambiou dende aquela data hasta ahora? Pois que a mellor algunha das persoas van a votar de forma distinta o que tiñan considerado naquel momento e entonces ahora pode salir adiante esta proposta. Non me parece lógico que se apoie en cuestións legais para decir que retirou a cuestión no mes de marzo e, por outro lado, por cuestións de falta de transparencia e, en concreto, fai cousa de máis dun mes presentamos un escrito coas 7 firmas dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal facendo estas 3 preguntas. Existe algunha variación no cadro de dedicacións parciais ou exclusivas respecto do acordo plenario de xullo de 2020? Neste período, algunha das persoas que son titulares de dedicación sufriron variacións na cuantía das súas remuneracións? Se a resposta anterior é positiva, que persoas teñen distintas remuneracións e en que cuantía? Pasou máis dun mes sen resposta a isto. Non entendemos a que ven ocultar esta información ao grupo maioritario da oposición. O que está claro que hai algo oculto aquí. Hai unha intención, lóxicamente. Pasado ese tempo, nos vemos na obriga en, unha vez máis, ter que ir ao defensor do pobo pola indefensión e polo agravio que estamos sofrindo de maneira continua por parte do goberno de Cangas. Como ben dixen, no pleno do mes de xullo do ano 2020 xa manifestamos que non estamos para nada de acordo con que se distribuyan as dedicacións exclusivas según as persoas e a conveniencia de cada un dos grupos do goberno e de darlle unha dedicación parcial ou de darlle unha dedicación total. E isto sigue sendo máis do mesmo. Por ahora nada máis. Vou reiteralo con toda a tranquilidade e a transparencia posible. Decir, en aquel momento no que se retira esta proposta é porque, sinceramente, igual que hoxe crea unha dúbida e así a traslada o grupo de Avante,
nos la trasladou a nós na propia corporación, a redacción facía dubidar e ese é o motivo polo cual se retira da mesa. Se volve a traer idéntica porque o secretario está firmemente convencido e legalmente que é o que nos ten que asesorar, que está correctamente redactada. Por eso pedín que fose el quen aclarase a proposta. Foi exclusivamente por cuestión de comprensión e aquí mesmo se acaba de volver a repetir exactamente a dúbida que naquel momento existía. Teño que decir, aquí as dedicacións non son para as persoas, volvemos a mesma, é para as concellerías. Estamos falando que unha vez que falta Xosé Manuel Pazos, hai unha persoa nesta corporación que, ademais das súas áreas que eran servizos públicos, enerxía e turismo, asume unha nova área que é cultura e que por ese motivo, polas horas de dedicación e o tempo que lle ten que dedicar, consideramos e queda baleira a Concellería de Servicios Sociais, Sanidade, Igualdade e Participación Veciñal, que siguen estando baixo a miña responsabilidade, pero liberada da liberación completa que existía en aquel momento. Temos que recordar, ademais, que o concelleiro que por motivos de saúde non pode estar aquí, que é o concelleiro de Mobilidade, el mesmo tamén non asume, digamos que non ten ningún tipo de liberación en este momento. Eso creo que é algo que tamén hai que ter en conta e que o que se lle pretende é simplemente remunerar o traballo a persoa que ten que realizar ese traballo. Estamos falando de que ten varias áreas o suficientemente importantes, o acabamos de recordar agora na mesa de turismo, o suficientemente importantes como para que ese traballo poida ser remunerado e en dedicación exclusiva. Creemos que servicios públicos, turismo, cultura e enerxía, en este momento é unha área con un forte traballo e unha forte intensidade que a dedicación supón ser exclusiva. E esa é a demanda. Non se pide a nome de un concelleiro ou unha concelleira concreta sin justificación. Se está pedindo esa liberación para unhas áreas concretas, non para unhas persoas. E non se trata de ocultar. Existe un portal de transparencia donde espero, porque saben vostedes que os partidos políticos non podemos modificar nada no portal de transparencia, pero sí podemos acceder a él. No portal de transparencia deberían estar aí as remuneracións. Non hai ninguna ocultación en ese sentido. Ese é o documento, pero lle digo que ten que estar no portal de transparencia. Igualmente podo confirmar mañá, pero que é un dato que debe ser público e que todos sabemos que ten que ser público, co cual non entendemos cando dicen que intentamos ocultar información, porque debería estar aí, o digo firmemente, o comprobarei igualmente, pero debería estar aí. Turno de palabra para Avante. Ben, nos reiteramos. Na primeira intervención eu falaba dos erros e os erros están aí, están escritos nesta proposta. Dende marzo ata o día de hoxe, xullo, creo que houbo tempo suficiente como para presentar unha proposta revisada e correxida en todo caso. E a proposta que temos é exactamente a mesma con erros. O cal a min me parece que non é de recibo. A alcaldesa nos di que xa falaremos do tema da alcaldía, que non é o momento agora, que o que se trae aquí é solamente o tema da concellería que leva Aurora, a Concellería de Servicios e Turismo. A maiores leva agora tamén a de Cultura. Nos non temos absolutamente nada que decir acerca da dedicación exclusiva da Aurora. Non é ese o tema, pero sí que se incluye na proposta, no punto primeiro, a alcaldía, sí que se incluye. Non o podemos deixar fora. Eu, no momento en que voto a favor do primeiro punto e do segundo punto, estou votando a favor de esta proposta que eu teño diante. E si se incluye o importe da alcaldía e da dedicación exclusiva da alcaldía. Ou iso é o que pon a miña proposta. Non sei o que teñen os compañeiros, pero me imagino que temos todos a mesma documentación. Co cal, non é algo que nós creemos que a día de hoxe incluso se podería ter estudiado se o tiñan previsto, a mellor, valorar de facelo por separado e de non incluir a alcaldía e as concellerías. Non sei de que maneira se pudo plantexar. Agora, o documento que temos diante é o que temos e para nós non vamos a apoiar esta proposta. Reitero, secretario, que aclare o que acaba de comentar Avante, por favor.
A ver, o secretario non está para discutir cos políticos, vale? Eu creo que a proposta está ben feita e punto. De feito, redacteina eu. Turno de palabra para o BNG. Ben, disculpade, pero fíxome un pouco de graza os comentarios. O que sí queremos decir do BNG, dende o 5 de abril que se tuxo isto a pleno, que se tuxo sin consenso, sin falalo, de repente apareceunos esa proposta. De verdade non houbo tempo para falar cos distintos grupos, explicar a situación, negociar e explicar a que se debía todos estes cambios, que poden ser razonablemente e entendibles por todas e todos, pero hai que falalo, hai que negocialo, hai que decilo. E dende o 5 de abril non houve un día unha xunta de portavoces, unha comisión, outro pleno para explicar todo isto. Iso é o que vota en falta o BNG. E así o reiteramos. Turno de palabra para o PP. Ben, vamos a ter que facer como aquel xogo famoso de que vamos a ter que aceptar pulpo como animal de compañía ante as manifestacións que acaba de facer vostede. O secretario mesmo xa lle acaba de decir que el non ven aquí para discutir cuestións políticas e creo que estamos nun debate político e non se debe escudar en cuestión técnicas por alegacións dos distintos grupos en materia política. Pero bueno, vostede é moi libre. Segundo lugar, vostede fala de transparencia e de tal, pero me acaban de informar que no portal de transparencia non aparece nada do soldo. En segundo lugar, non nos deu ninguna explicación porque pasou máis de un mes sin respostar a estas preguntas, coas 7 firmas dos concelleiros. Vostede siñala que as dedicacións neste goberno estánse dando ás concellerías e non ás persoas. No mes de xullo de 2020 acórdase quitarlle a dedicación á Concellería de Urbanismo e Medio Ambiente e darlle a Concellería de Obras e outras. Non dudamos da carga de traballo de unhas e outras, pero está demostrado que isto é unha cuestión de conveniencia, unha cuestión de pactos para manter unido o goberno, non unha cuestión de que unhas concellerías teñan máis carga de traballo que outras ou a necesidade tal. E isto é máis do mesmo. E, no fondo, a vostede tamén lle convén, como estaba dicindo o grupo de Avante, facer esta nube de fume con este tema para protexerse polo cambio das súas atribucións e as remuneracións súas dende a Concellería que vostede ten hacia a Alcaldía. E aquí está neste punto aprobándose así e parece que todo o ruído é co outro. E son as dúas cuestións. Aquí hai cuestións de conveniencia e nos temos que votar en contra como xa fixemos por coherencia no pleno de xullo de 2020. Nada máis. Eu creo que cambio das miñas atribucións son claras, son clarísimas. Se é o que quería preguntarse, de paso de ser concelleira de Servicios de Igualdade, Feminismo, Sanidade e Participación Veciñal, para ademais coller tráfico e seguridade e levar a alcaldía deste concello. Eu creo que as atribucións quedan claras, o cambio. Cuestión de conveniencia, o cambio das miñas atribucións. O acabo de escribir e o pode ver exclusivamente, sinceramente, se fose para ocultar algo non traería isto a este pleno. O digo con total convicción, non o estou dicindo. É dicir, a nosa necesidade é recoñecerlle o salario da dedicación exclusiva á persoa que leva unhas áreas tan importantes para nós como é turismo, cultura, enerxía, e que se lle incrementou. Non é un cambio al uso, é que se incrementou as tarefas a esta compañeira. En concreto, se aumentou a esa concellería un área máis que a de cultura. Acabamos de asinar tamén a mesa de turismo, co cual ese traballo e pleno verán sabemos que é unha concellería que ten moito traballo e iso é o que se busca, o recoñecemento económico dunhas atribucións, sen máis e sen menos. Non hai ningún cambio en ese sentido. Vamos a proceder á votación. Perdona un momentiño, podo? Sí. Bueno, por a miña parte está creando moita polémica, penso, esta dedicación.
decir que non teño ningún tipo de pegamento para estar no goberno e para cobrar unha dedicación exclusiva, simplemente quero valorar o traballo que estou facendo, que me leva moitísimas horas. Eu en 4 horas non podo estar no Concello levando 4 concellalías. Non vou entrar en si desde abril tendría que estar isto solucionado, pois ao mellor sí que o tiña que estar. De feito, eu demandei que se estuvera, porque eu estou traballando o que podo, traballando por Cangas, todo o que podo, e máis do tempo que lle podo dedicar a veces. Non estou pegada ao goberno de Cangas por ningún tipo de pegamento, nin lotite, nin ningún pegamento, señor Pío Millán. Eu estou aquí traballando duro, ao mellor non estou traballando como a vos vos gustaría ou como os que estades aquí o faríades no caso de estar onde estou eu. Pero podo vos dicir que estou traballando moitas horas, paso moitas horas no Concello. Non vos vou a dar máis explicación porque estades aí, todos sabedes como son as concellarías, porque casi todos estuvestedes onde estou eu agora. Simplemente decir que non teño ningún tipo de apego. E ao mellor non traballaría máis tendo unha dedicación exclusiva como que estou traballando agora con media dedicación. Quizás non, porque quizás non podría traballar máis. De momento, para nada, non vou a dicir nada máis. Gracias. Vamos a proceder á votación. Interveñad. Un minuto. Nós non citamos ningunha persona en concreto. E como rematei, isto é unha cuestión de coherencia. É dicir, aquí, e non digo que vostede este pegada, están os dous grupos pegados. O PSOE e ACE están pegados repartíndose as dedicacións. E a alcaldesa dixo que as dedicacións é cuestión de concellerías, eu argumentei con probas e feitos de plenos anteriores que as dedicacións dáse ás persoas que elixen os distintos grupos. Que carga de traballo en todos? Seguro que hai moita máis. E co mellor que terían que ter máis dedicación exclusiva? Posiblemente. Pero nestes momentos a dedicación exclusiva é unha moneda de cambio e non é unha necesidade de servicios. Nada máis. Vamos a proceder á votación, pero vamos a recordar que hai un concelleiro que incluso renunciou á súa media liberación. Por favor, tamén. É dicir, non é unha cuestión de pegamento por salarios. Ben? Vamos a proceder á votación. Votos en contra. Sí. 9 votos en contra. Abstencións. Votos a favor. 6. Denegada. Queda rexeitada. Procedemos a discutir o punto 6 da orde do día, o expediente 3657, moción do PP sobre o traballo dos rueiros en Coiros. Lle dou o turno de palabra ao PP. Moi boas tardes a todos. Pois, desde fai un feis de anos, a verdad, desde o ano 2014, quero creer, iniciouse un traballo de numeración de cada vivenda individual ou colectiva e rotulación das rúas, camiños, viais e demais elementos do rueiro municipal. A proposta que se fixo, no seu momento, foi iniciar esas actuacións polas parroquias e rematar no casco urbano. Os traballos de campo nas parroquias de Aldán e do Ío remataron no 2016 e, posteriormente, no ano 2018, completouse a parroquia de Darbo. O día de hoxe, a grande parte da parroquia de Coiro non conta con esta señalización, o que provoca que haxa problemas co servizo de correos e as empresas de transportes e paquetería. Consideramos que xa transcurre un tempo máis que prudencial desde que se remataran os traballos de campo na parroquia de Darbo para poder iniciar este traballo en Coiro. Teñemos conocemento que na anterior legislatura xa se estableceran as liñas xerais do Rueiro na parroquia de Coiro, consensuado cos colectivos veciñais, polo que non entendemos o retraso desta actuación. Polo tanto, a proposta de acordo é instar ao Goberno de Cangas a que o antes posible inicie os traballos de rotulación das rúas e numeración de viviendas, segundo o Rueiro en vigor e a aportación dos colectivos veciñais na parroquia de Coiro. Turno de palabra para Avante.
Boa tarde. Entendemos, como ben dixo o compañeiro, que isto está aprobado e consensuado cos colectivos veciñais de Coiro, e como veciña de Coiro pido que se aprobe isto e que, por favor, se faga canto antes, que se fai urxente, porque sí que pasan estas cousas de confusións e de non saber moita xente cale que rúa ou que número, e faise importante, e, bueno, somos os últimos, pero que non se tarde moito en levar a cabo. Moitas grazas. Turno de palabra para o BNG. Ben, antes de falar da moción vou facer un pequeno comentario. O mellor hai que lembrar que non todos os concelleiros e concelleiras que traballan nos gobernos municipais cobran a veces dedicacións. Hai moitos concelleiros e concelleiras que pasamos tamén por gobernos municipais sen cobrar ningún tipo de dedicación exclusiva e traballándolle moitas horas. Agora, as cousas hai que facelas ben, nada máis. Quería aclaralo porque sí, porque me roía. O tema do rueiro, efectivamente, ten toda razón o compañeiro. O rueiro de Coiro xa tiña que estar os traballos rematados, non iniciados, siquera rematados. No 2016 completáronse Io e Aldán. Quedaban uns flecos que no 2015 e rematáronse no 2016. O de Darbo rematouse a finais do 2018, con algún fleco tamén a principios do 19, para rematar Darbo. Pero que Coiro quedáballe por iniciar pequenos cambios en rúas que había que negociar de novo coa veciñanza. Eso era sentarse coa veciñanza, falar deses pequenos cambios que había en rúas e comezar os traballos, non había máis. O anterior alcalde sí que dixo no pleno e en varias conversas que tiven con el, porque este tema levábase tamén desde a área que levaba eu antes, que iban a iniciar xa os traballos en Coiro. Non sabemos por que non se iniciaron, nin porque a estas alturas nin siquiera hai trazas de que se inicien. É urxente porque, ademais, hai que completar todo Coiro e despois hai que revisar todo o casco de Cangas, que é o último que toca. Que tamén hai moitos problemas porque hai rúas con doble numeración, rúas que ainda tamén son novas ou incluso algunhas que están mal divididas. Hai que iniciarlo cuanto antes e o BNG vai apoiar a moción. Trasladar que incluso o traballo do rueiro xa comezou, certamente, que non se está iniciando, se leva traballando nel bastante. Esta semana anterior, se poden preguntar ás persoas responsables do departamento, fixeron a pé de rúa en Coiro determinadas averiguacións de rúas que traían conflictos con veciños desa área. Sí que faltan algúns camiños e algunhas situacións e algúns veciños por localizar para eso, pero sí que se está bastante avanzado e non creemos que traiga moita premura. Sí que é certo que Coiro é unha parroquia grande e o que a mí se me traslada é que non queda moito. Sí que é certo, e además vou aproveitar para comentalo aquí, que posiblemente certos camiños ou certas zonas sí que nos van a quedar un pouquiño sin que teñan, digamos, que recoñecido un nome, e iso sí que se vai a tratar posiblemente ben no Consello de Igualdade e obviamente con esta corporación o feito de que nome lle podemos determinar a certas zonas, porque temos que recoñecer que aquí hai rúas que se repiten en todas as parroquias e dentro da mesma hai unhas cuantas, se están catalogando xustamente para ver con cuantas podemos contar, cal é a proposta veciñal, que eso nos xa chegou esta semana para eso, e tomaremos tamén unha determinación de que tipo de denominación llevamos a poñer as rúas que quedan, digamos, en principio valeiras, non valeiras de nome ou con nomes moi repetidos, como pode ser a Rúa Piñeiro, vos poño un exemplo porque hai unhas cuantas, non? Entón, digamos que se está traballando un poquinho nas rúas concretas, ben? Que están sin ese tipo de nomeamento, e confirmarvos que esta semana mesmo se estivo no lugar, in situ, traballando neso. Non sabemos exactamente cuánto pode demorar, pero sí que se está xa na fase final, en todo caso. Igualmente, turno de palabra, Popé. Sí, eu, polo que me parece, non é por nada, pero que aquí parece que vamos un pouco atrasados en todo. Atrasados en limpeza de praias, atrasados en limpeza de jardíns, parroquias,
E me está dicindo ahora vostede que desde 2018 pasou o mesmo co COVID, de que non se limpiaban os parques, pois acordamos a última hora tamén. En Será parece que vamos un pouco atrasados en todo. En este caso, pois tamén, non? En este caso, levamos desde 2018 falando do mesmo tema, e me está dicindo vostede agora que, sí, esta semana, fai un mes, que se está intentando, me parece perfecto, que se cambien esas calles, esos nombres, hai que miralo, pero, de alguma maneira, levamos un montón de tempo, pois, sin oír nada do cambio de números, entonces, pois nada, pois un pouco do mesmo, non? En este caso, nós o que sí queremos é que de unha vez se poñan a traballar e a facelo, porque, como todos sabemos, é moi complicado para unha empresa, tanto de correos como unha empresa de transportes, pois adivinar, sobre todo cando despois de colocar o novo número, pois hai un montón de cousas que facer, como cambiar en Facenda, no Concello, número, na auga, na electricidade, que hai un montón de cousas que facer. Entonces, nós o que queremos que de unha vez se poñanse a facelo, e o que decía Merchi, que aínda queda, pois, varia parte de Cangas, no? Do que é a zona de Cangas. Entonces, pois, non demoralo máis, pero que se poñan xa dunha vez a facelo, nada máis. Turno de palabra para avante. Benega. Só moi breve. Lembrar, señora alcaldesa, que algúns nomes de rúas son nomes de lugares. Os topónimos hai que protexelos. O exemplo que puxo vostede precisamente non é un exemplo para poñer, porque o Piñeiro é o Piñeiro de Darbo, o Piñeiro de Coiro, o Piñeiro de Aldán, pero é unha zona, é un lugar, é un topónimo Digamos propio. travesía 1, travesía 2, travesía 3, discúlpeme. Así falamos mellor. Refirme que, bueno, os topónimos hai que preservalos e non é tan complexo, porque é dar un barrido e falar coa veciñanza para saber como se chama e como se lle denomina por parte da veciñanza aos lugares e os sitios. O que lamentamos é que é un retraso, pois, case de 3 anos. Nada máis. Bueno, decirles que exactamente eu sí que falei con estos técnicos, recoñezo que fai bastante, principalmente por esas travesías 1, 2 e 3, e porque ademais o Rueiro de Cangas é maioritariamente nomes de homes, e é algo que desde o propio Consello de Igualdade e que levamos tempo pelexando para que existan esas rúas que podamos dedicar ás nosas veciñas, que creo que é bastante importante en cuestión de igualdade, e o que se me traslada a min é que, bueno, que unha parroquia, pois eso, que a demora de sobre máis ou menos ano e medio poder conseguir leválo a cabo, que Coiro, ademais, é máis grande, ademais, pois, bueno, acabamos de pasar unha pandemia que nunca se había pasado e un estado de alarma. Entón, eso é a situación que tivemos. Entón, claro, parece que todo se retrasa, e que hasta os plazos administrativos se pararon, sin máis, é dicir, nos tocou a nós, pois simplemente o temos asumido e non toca outra. Se está traballando en eso, lle volvo a repetir que ademais se retomou no mesmo momento que se puido retomar coa veciñanza. Sí que hai, incluso lles digo, sí que hai conflicto con algunhas, co cual sí que nos vai tocar facer unha reunión máis ampla de veciños para ver que decisións se toman en certas zonas, porque sí que hai algún tipo de, bueno, pues de complicación en algunha zona, pero sí que entendemos que é laborioso, pero que en ese traballo sí que se está, e por lo cual para nós non pode decir que posiblemente que se inicien os traballos. Para nós é, en todo caso, que se rematen os traballos, non que se inicien, tal como pon en todo caso a moción, porque en eles están e vostedes mesmos o están recoñecendo aquí. E xa lles digo que non falta nada para que se remate e se vexa. Igualmente, eu, se queren, non teño ningún problema en convocalos a unha reunión cos técnicos que o están levando a cabo para que tamén lle expresen que pode ser interesante donde poida haber conflicto, donde non poida haber conflicto, e ao mellor podemos colaborar. Pero xa lles digo que esta semana anterior estiveron reunidos cos veciños de diferentes zonas de Coiro para resolver eses temas. Turno de palabra, pois ve. Que de unha vez empece co tema. O de inicio é porque realmente, como non miramos nada, pois que se avance en nada, pois parece como se non existira nada. Entonces, pois decimos que se inicie dunha vez, se hai algo feito, pois moito mellor, pero como tampouco miramos grandes avances, pois por eso ponemos tamén o de inicio. Nada máis, moitas gracias.
Volvo a reiterar o meu ofrecemento. Lles acabo de ofrecer, se queren, ter unha reunión co persoal que leva o tema para que vexan en que situación está o expediente seguir, porque vostedes mesmos acaban de recoñecer na primeira turno de intervención que non é o inicio, que se iniciou, según vostedes, no ano 2018. Ben? Digo, según vostedes, porque eu non estaba. Ben? Igual que calquer acta onde non estou, non... Ben? Entón, a iso lles propoño que se o queren non teño ningún tipo de problema, o recollemos en acta, pero eu considero que o que se está pedindo é o remate do proxecto. Me confirma... Procedemos á votación, entón. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Aprobada por unanimidade. Procedemos a levar a cabo punto 7, expediente 3659, moción do PP sobre degradación dos servicios de recollida de residuos sólidos urbanos. Do traslado de la campa. Gracias. Boas tardes a todos e a todas. Vou facer exposición de motivos desta moción sobre a recollida dos residuos sólidos urbáns. Dende fai un ano, os veciños estamos a ver e notar como dunha maneira acelerada e alarmante a degradación do servicio da recollida dos residuos sólidos urbáns. De feito, poderíamos decir que o servizo de recollida de residuos sólidos urbáns está en estado de descomposición. As rúas do noso concello están cheas de contedores de lixo en mal estado, rotos, en tapas, que non abren. Temos unha frota de camións de recollida do lixo cada vez máis ruidosos e vellos, onde falta o mantemento, máis que evidente pola pérdida de líquidos e manchas de aceite por onde pasan. Que decir dunha das pezas fundamentais dentro do organigrama do ciclo do tratamento dos residuos sólidos urbáns, como é a compactadora da planta, que se atopa nun estado crítico ao borde do colapso, co que eso pode significar para este servizo básico e fundamental. Sendo evidente que a empresa concesionaria non está a aportar os recursos personais nin materiais mínimos para ofrecer un servizo eficiente e de calidade, expoñemos a seguinte proposta de acordo: que o Concello de Cangas inste a Mancomunidade do Morrazo a que se lle exixa á empresa concesionaria que cumpra coas obrigas establecidas no contrato do servizo, en canto a limpeza e mantemento do parque móvil, dos contedores e da compactadora da planta. Nada máis. Turno de palabra para Avante. Boa noite a todas e todos. Dende o Grupo Municipal de Avante, creendo que a moción é necesaria e explica a situación actual na que nos atopamos, creemos necesario tamén analizar por que nos atopamos nesta situación actual. A realidade é que nos atopamos unha prórroga dun contrato na cal xa fomos crítica con ela, na cal xa se exixiu fai anos na necesidade dunha nova licitación ou dun novo modelo de xestión dos residuos sólidos urbanos, sobre todo para mellorar moitas das deficiencias que aquí se falaron, tanto no servicio de recollida, de limpeza, como no propio tratamento e xestión que actualmente se fai con envío masivo a queima e a sogama, habendo modelos actuais que son máis que suficientes. A realidade actual é grave, anunciase de fai pouco unha nova prórroga a través dunha licitación, non temos moi claro que é o que se está a facer. Creemos que é necesario que a Mancomunidade tome cartas e asuntos neste tema e realmente aposte, como se estaba traballando anteriormente, cara a un novo modelo, pero de todas formas, e ainda así, creemos que na moción temos dúbidas se realmente o que se lle quere exixir á empresa se pode cumplir, porque cando se fan prórrogas en mínimos onde se premia máis ben a empresa que o servicio, non temos a seguridade de que podamos exixirlle parte do que estamos contando, porque a realidade é que o contrato na prórroga se recortou, non é o mesmo servicio que estaba prestando anteriormente co contrato inteiro, polo tanto, creemos que pode haber dúbidas, non podemos exixir cousas que non están feitas. É necesario a reformulación do servicio por completo, pero ainda así, como que o que abunda non dana, creemos necesaria que se exixa, que se cumpla o que hai,
que a limpeza dos contenedores e da compactadora é necesaria, por lo tanto, íbamos votar a favor igualmente. Por agora, nada máis. Turno de palabra para o BNG. Sí. Vamos a ver. Efectivamente, a situación é lamentable. Vamos a decirlo así. Dende que a empresa que está agora, con esa prórroga de servicio, Urbaser, absorbeu a anterior empresa, que era Recolte, e digo absorbeuna porque a mercou, bueno, saben eles a operación que fixeron, o deterioro do servizo foi abismal. O sea, os contenedores, efectivamente, por todo Cangas hai contenedores con tapas rotas, sin pedais. O baldeo, pois, hai tempo que non o sueso. Non sei se se está a facer ou non, pero recoñezo que hai moito tempo que non o vexo. O liso non se recolle coa frecuencia que lle correspondía. Todo isto xa foi denunciado no seu momento pola Mancomunidade. A propia presidenta da Mancomunidade fai pouco comentaba precisamente este tema, e que o estaban observando, e se lle chamou a atención, en palabras da presidenta, se lle chamaba a atención á empresa para que cumpriran eses pregos, ese contrato, que ainda que fose unha prórroga, é un contrato vinculante coa Mancomunidade do Morrazo. Tamén é certo que tamén se falou deste tema cando na Asamblea da Mancomunidade e na comisión previa se aprobaron nos orzamentos esa nova licitación que vai sair para eses 2 anos, entre comillas, mentras dure o estudo que é necesario, os estudos que se sean necesarios para recuperar ese servizo. Esa é a intención da Mancomunidade nestes momentos. Todas e todos asistimos a esa Asamblea, os que puideron ir. Os que non poideron, pois non asistiron. Tamén asististes á comisión e se escoitaron ali as justificacións de que para que era esa prórroga e para que se necesitaba ese tempo e como iba a ser. Que evidentemente o que se quere é que non volva a ser esta empresa, que é a que se está notando que hai un deterioro enorme do servizo, como xa hubo no seu día, porque esta empresa xa estivo tamén no seu día na Mancomunidade. Nos imos apoiala, o que abunda non dana, efectivamente, comprobamos que hai que instar a que se cumpra. Os contenedores teñen que estar limpos, os contenedores teñen que estar en condicións de traballar. Hubo unha partida grande de contenedores, bueno, pois que repoñan e que arransen. O dos camións, si ben é certo que o mantemento se está facendo polos anos que teñen, pois non dan máis de sí, e é urxente actuar sobre a maquinaria, pero nos imos apoiar a moción porque, efectivamente, a situación agora mesmo é moi grave con esta empresa Urbaser e queremos denuncialo públicamente. Turno de palabra para o PSOE. Bueno, isto da recollida é un mundo aparte, porque isto xa empezou no ano que empezou coa adjudicación no seu día a Urbaser, terminou como terminou, un Cristo, terminamos con Cristo, facemos outra adjudicación de prisa e corriendo, volvemos a lo mismo, seguimos cambiando de empresa, viene outra e al final vuelven los buenos que son Urbaser. Isto sempre foi un desastre. Eu non sei se por parte dos concellos, por parte da Mancomunidade ou por parte de quen é, nunca se tuvo unha persona para vigilar aos señores da recollida do liso. Eles campan a sus anchas, hacen lo que quieren, ou esa tarde, ás 6 da tarde, na calle Bayona, a xente tiña que escapar porque era un verdadeiro Cristo, non sei cantos días levan, sin coller a basura, todo polo suelo, e aquí non pasa nada. E campan a sus anchas, los llamas, vienen aquí, te dicen que sí, o día siguiente volven as andadas, pois eu hai 3 lunes ou 4 nunha comisión de goberno dixeno ben claro que se instara a Mancomunidade a que se lle abrira un expediente a esta empresa porque isto xa é insostenible. Eu non sei se é que non queren traballar ou se non queren repoñer. Pero aquí algo raro está pasando, como saben que se en outubro se tienen que marchar, aquí campan a sus anchas, pois habrá que abrirlle un expediente e mirar o que se fai con eles, porque ao mellor xa non teñen que estar aí hasta outubro. Por ahora nada máis.
Bueno, estamos totalmente de acordo coa exposición de motivos clarísimamente e a explicación que anteriormente dá o BNG o dice todo, é dicir, estivemos nunha asamblea da Mancomunidade, unha comisión informativa da Mancomunidade na que claramente todos os concellos, os 3 concellos que formamos parte da Mancomunidade, nos queixamos exactamente do mesmo, da situación que estamos a vivir nos 3 concellos, tanto con respecto aos contedores como pois a recollida do lixo ou incluso a desinfección dos propios contedores. En esa asamblea se acordou a compra dun primer lote de contedores que, según me traslada a miña empresa a semana pasada, van a ser 50 para cada concello, e hai un segundo lote pendiente nun principio de que cheguen un pouco máis amplio, non? Tal como acaba de trasladar antes xa o concelleiro do PSOE, dado que desde que o momento que se notifica por parte da Mancomunidade, non, que se vai pasar a un contrato ponte para asumir este servicio por parte da Mancomunidade, pois vemos, ou a sensación é que o servicio vai ainda todavía máis en deterioro do que xa estaba, o sea, xa estaba moi en deterioro, continúa empeorando. Desde esta alcaldía se manda un escrito de queixa e de solicitud de inicio de expediente á propia empresa, e lle dou traslado, e o falei coa presidenta da Mancomunidade, me dice que lle faga entrega da copia do documento, así se lle fai chegar. Teño inmediatamente despois unha reunión coa empresa, pero que non mudou nada desde esa reunión. Esa é a realidade. Non estamos de acordo con que podamos resolver o problema con 50 contedores, tampouco temos 50 contedores no medio dun concello como Cangas, non se notan, e esa foi a realidade, non se notan, certamente están destrozados, literalmente, xa non nos vamos meter nos vehículos e nas desinfeccións, co cual obviamente desde a corporación, ademais de haber feito estes trámites para ver que se pode facer e se se apertura ese expediente, a ver se o resto dos concellos lle pasa exactamente o mesmo que o noso ou non, vamos a votar a favor da moción, non podría ser de outra forma. Turno de palabra para o PP. Simplemente reiterar que, si ben é evidente que estamos ante un problema notorio de difícil solución a corto plazo ou de imposible solución a corto plazo, claro está, o que non podemos deixar de protestar como mínimo, ou de chamar a atención á empresa como mínimo, de que quede claro por parte nosa que non estamos de acordo, para que polo menos non se sintan libres de non facer durante este período que lles queda. Polo menos a cousa de exixir o cumprimento dun contrato que teñen unha necesidade ou unha obligación pola nosa parte de reiterar en ese cumprimento. Nada máis. Igualmente, decir que se me esqueceu que a propia empresa nos fai chegar un escrito alegando os servicios a máis que está realizando. Non teño ningún problema, vou a decirlo aquí nesta sala, de darles traslado a todos os partidos do famoso escrito. Non teño ningún problema, o anoto, pero sí que é interesante, ao mellor que o lean. Turno de palabra para Avante, non? Benega? Son moi breve. Non quero falar ben da anterior empresa, me refiro, non vou a defender a ningunha empresa aquí, ni moito menos, pero hai que recoñecer que dende que Urbaser absorbeu a Recolte, isto foi a peor. A anterior empresa, polo menos, reparaba os contenedores, tiña pezas para cando non chegaban contenedores novos, tiña pezas para sustituir pedais, tiña pezas para sustituir tapas, tiña pezas incluso para os contenedores de carga traseira, que ainda hai por todo o concello. Había repostos que eles querían ter o servizo en boas condicións. Esta empresa é que queren que os contenedores estén rotos e que o lixo este tirado polo chan. Fanno probablemente porque saben que se marchan, non sei, pode ser, pero isto xa non ven
de hai un mes, ni cando se enteraron que marchaban, sino que dende que asumiron o servizo. E xa hubo problemas con esta mesma empresa daquela que moitos recordaredes, que tamén estiveran aquí. Cando é así, o único que queda é que a presidenta remitiulle un escrito, o Gallá Mancomunidade abra un expediente e faga efectivo todo o que teña na súa man para que esta empresa non se salga de rositas. Iso de que están facendo servizos a maiores, pode ser, a maiores do que figuran no contrato, pero que os servizos mínimos que sí figuran no contrato non se están cumplindo. E por aí se lles pode pillar, e creo que me imagino que legalmente haberá maneira de que paguen por este deterioro do servizo. Turno de palabra para o PP para rematar, non? Damos traslado logo a votación. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto 8, que aquí sí que quería facerlles unha petición. O punto 8, expediente 3660, é unha moción do PP sobre o incremento da factura da electricidade. E o punto 9, o expediente 3706, da moción do BNG sobre a nova tarifa eléctrica, e consideramos que o fondo do asunto a discutir é a facturación eléctrica, co cual quixéramos unificar criterios, discutir as xuntas, ben, e tomamos a decisión de acordo, sí? Pois primeiro doulle traslado ao PP para que explique a súa moción. Ben, nesta moción creo que todos compartimos unha preocupación, que é o incremento abusivo do precio da electricidade. Somos o cuarto país en Europa en pagar a electricidade máis cara e supón un importe dun 8,5% nun salario medio. Isto son moitos cartos. Dende xuño do 2020 ata xuño do 2021 o incremento é dun 65%. E dende maio deste mesmo ano a xuño, nun mes, a subida é dun 23%. É unha subida que ningún salario sufre e que, por suposto, é inasumible para a maioría dos cidadáns. O 60% dos costes da factura da electricidade son para regulacións, que as regulacións veñen dadas por o déficit de tarifa, que isto significa que a compañía eléctrica, a comercializadora, ten marcados uns dividendos que ten que gañar e non gañan, e polas subvencións a renovables, que estarían ben se fosen subvencións sempre controladas e con unha viabilidade, e non en vez de ver o proxecto da renovable, vemos quen é o amigo que a presenta. Este é o problema que temos en España e por iso estamos neste pozo de subvencións dadas a renovables que non acaban de arrancar. Todo isto se pode solucionar. A vía máis rápida para baixar o prezo da factura, por suposto, sempre é impositiva, que é a que repercute directamente nos cidadáns, pero creemos que se queda tamén curta, que non chega, tal e como estamos agora mesmo. O Goberno que fixo? Fixo 3 tramos horarios que todos coñecedes, non hai que explicalos moito, e que son completamente un ataque ao pequeno comercio, un ataque aos talleres pequenos, ás PEMES e a moitas familias, xa que nos marca uns horarios para moitos de nós totalmente irrealizables. E que, ademais, van en contra da nosa liberdade individual. O sea, non pode vir o papá Estado a decirme que teño que pôr a lavadora ás 12 da noite. Todo isto nos o resumimos en 3 puntos de acordo, que entendo que aquí será onde teñamos que falar de unificar criterios. Nos propoñemos 3 puntos. O Pleno do Concello de Cangas insta ao Goberno de España a rebaixar o tipo de gravamen do IBE na factura eléctrica. O Pleno de Cangas insta ao Goberno de España que se adopten as medidas legais tendentes á eliminación dos costos regulatorios na factura eléctrica, que estes costos se regulen cos presupostos do Estado. Os conceptos como a deuda do sistema eléctrico e outros. O Pleno do Concello de Cangas insta ao Goberno de España a simplificar a factura da electricidade, que ese tamén é un problema, moita xente non entende o que está a pagar. E ao mesmo tempo que poña en marcha unha campaña de información dirixida aos consumidores na que se expliquen as novas tarifas e os tramos horarios.
Isto de momento son os nosos puntos e agora Deixo yo Benegá que explique a súa moción. Ben, bueno, compartimos que se debata consultas, pero evidentemente son dúas mocións diferentes, moi diferentes. Logo, cumpre, pois, o BNG falará da moción do Partido Popular e agora o que vou facer é un pouco ler a nosa para que quede claro o noso posicionamento. Como todas e todos sabedes, o pasado 9 de marzo de 2021 o Consello de Ministros aprobou un Real Decreto polo que se establece metodoloxía que xunto coas peases de sistema fixadas pola Comisión Nacional dos Mercados e da Competencia conforman a parte reguladora da factura eléctrica de cada consumidor e consumidora. Esta reforma xa estaba prevista no 2020, coa pandemia aprazouse e entrou en vigor o día 1 de xuño. Dende Benegar entendemos que esta norma será un impacto moi negativo nos consumidores e consumidoras, danos colaterais importantes que deberán levar a consideración desta norma, a reconsideración desta norma. Sobre todo tendo en conta que afecta a importantes sectores da poboación que xa están sufrindo as graves consecuencias derivadas do forte impacto económico das restriccións impostas pola loita polo COVID. Este é o caso do consumo doméstico, e nomeadamente daquelas persoas consumidoras adheridas xa con anterioridade ao sistema de discriminación horaria. Os que tiñamos a discriminación horaria, tiñamos dúas tarifas, vamos decirlo así, cuns horarios moi delimitados, que coa nova esta modificación o que vamos a pagar case un 30% máis na factura da luz con estes novos tramos horarios. E o digo eu como afectada directamente. E en Galiza somos moitísimos, e en Cangas tamén. Debe destacarse o impacto que teñen determinados tamén actividades económicas, comentaba eu tamén a compañeira, non? Efectivamente, as pequenas explotacións, o pequeno comercio, coincide ademais en horario de hora punta. Os bares, as cafeterías, é un horario onde non poden escapar e vai supor un incremento de case un 40%, non estamos a falar de nada pequeno. Pois, por exemplo, as explotacións gandeiras, comentou eu aquí na moción, non? O 40% do seu consumo entre as 8 e a 1 da tarde, entre as 6 da tarde e as 11, en pleno pico. Sabedes como estaba o prezo hoxe? Non sei se mirastes as noticias de hoxe. Cada día nos din que o día de prezo máis alto. Bueno, hoxe pasou unha suba dun 70% respecto ao anterior. Está a 99,8. Unha verdadeira barbaridade. Barbaridade. E cada día supérase máis. E sumado a suba do combustible, sumado, en fin. E todo isto marca o mercado o gas. Cando temos producións eólicas, cando temos producións... Bueno, é que isto parece unha broma. Para rematar, queremos facer fincapé en que non resulta lóxico acometer un cambio normativo deste calibre sen ter en conta outros aspectos da composición da factura, cuso peso é moi relevante, cusa necesaria revisión demándase tamén desde amplos sectores, como son o importe do imposto especial da electricidade e o tipo de IBE. Os acordos que plantexa o BNG son trasladar ao Goberno Central o rexeitamento por parte do Concello de Cangas da súa política enerxética por contribuir ao incremento da factura eléctrica dunha parte importante das e dos consumidores domésticos e de sectores vulnerables, singularmente os cambios aplicados a partir do 1 de xuño de 2021. Segundo punto, instar ao Goberno do Estado a abrir un novo proceso para unha regulación da tarifa eléctrica, baixo as seguintes premisas: reducir os impostos que gravan o consumo de enerxía eléctrica, singularmente a eliminación do imposto especial da electricidade e a reducción do tipo aplicado do imposto ao valor engadido ao 4%. Beneficiar aos territorios de produción de enerxía eléctrica, como é Galiza, compensando o forte impacto ambiental e social derivado da súa produción a través dun abaratamento dos prezos. É necesario que os que somos e sufrimos esa produción de enerxía eléctrica con grave impacto ambiental no noso territorio, como é na Galiza, teñamos polo menos un abaratamento deses prezos, porque nós non necesitamos mandalo, nós non necesitamos transportalo, témolo aquí, e ainda por riba con gravísimo impacto ambiental, como digo. É modificar a Lei 24/2013 do sector eléctrico de maneira que o prezo da electricidade se estipule en función dos custos de xeración de cada tecnoloxía, que, como digo, non pode ser que o gas ou se mesmo marque que o prezo teña que ser de 99,8. Polo pronto, a nosa moción é esta. Entendo que as vamos discutir xuntas, pero os puntos de acordo os vamos a votar por separado. Sí? Moi ben. Pois turno de palabra para avante.
Ben, boas tardes de volta. Sí que é certo que para nós tamén eran, nun primeiro momento en comisión informativa, falouse tamén de que eran mocións distintas. De feito, pois a moción do Partido Popular sí que é certo que profundiza un pouco máis o mellor no tema dos impostos e o mellor a do bloque pois vai un pouquiño máis encamiñada, pois buscando un pouco máis de cambios, non de un modelo de facer cambios para un proceso de regularización da factura eléctrica, facendo cambios propiamente. A mí me parece que son as propostas de acordo son distintas. Nos compartimos a preocupación, pero sí que é certo que, bueno, moitas das cousas que se trasladan, por exemplo, na do Partido Popular, como cargar aos presupostos do Estado conceptos como a deuda eléctrica, para nós é algo que é cuestionable en todo caso. En ambas mocións creemos que non se entra a profundizar no problema real, no fondo do asunto, non de cal é o modelo de xestión máis apropiado. Ese é o problema, non? É algo no que non se chega a falar nin a profundizar en ningunha das dúas mocións sobre a privatización total do sector neste momento e a necesidade de mellor de camiñar cara a outros modelos como pode ser a creación de unha empresa pública. Nos queríamos escoitarte un pouco tamén cal iba a ser as reflexións que se puideran facer no rebate propiamente no pleno para tomar un pouco pois tamén de postura cara a moción. Polo de agora nada máis. Turno de palabra para o PSOE. Pois, claro, en este tema todo o mundo estamos de acordo porque a luz está moi cara, pero tamén hai que darse de cuenta o goberno hai uns días fixo unha rebaixa do 21 ao 10% do IVA e iso nadie o dice. Eu creo que aquí hai que empezar a dicir as cousas porque no Parlamento estamos todos, non está solamente o PSOE. Nada máis para hoy. Me saltei o turno do BNG, discúlpeme. Me saltei o turno do BNG. Ben, é que, bueno, entendo que agora tocaba rebater, non? Sí que temos bastante que rebater aquí, porque, bueno, o BNG vai ser crítico con esta hipocresía do Partido Popular coa súa responsabilidade no sistema enerxético que estamos padecendo. Algúnas cuestións que temos que ter en conta, vamos a ver. O primeiro punto sobre o imposto do valor de produción de enerxía eléctrica, máis coñecido como imposto de xeración de enerxía, é pagado polas empresas produtoras de electricidade. Isto pode levar a pensar que é unha relativa rebaixa pensada para abaratar os custos das produtoras, mas a realidade é moito máis complexa, porque o que está pasando é que este custo é repercutido no custo da enerxía e iso fai que acabe subindo a factura de todas e todos. Desde o BNG temos unha posición moi crítica e sempre a tivemos, con este e outros impostos que supoñen unha sobrecarga da factura. Por iso figura nos nosos puntos de acordo esa retirada, porque apostamos por un modelo, e o dixemos sempre, un cambio total de modelo que pase por unha empresa pública. Iso o dixemos. A nosa moción vai agora para o rebaixe da custe da luz xa, inmediato, porque é o que está sufrindo os consumidores e consumidoras. Esa empresa pública de enerxía tamén queremos que pase pola fiscalidade das grandes empresas que sexan exixentes por outras vías que impidan a súa transición aos consumidores. Este imposto foi creado polo Partido Popular no 2012. Vamos a falalo claro. No mesmo paquete de reformas que traería a Galicia aos problemas dos suplementos territoriais, lembrades? Que fixo que 38 millóns de euros tiveran que repartirse na factura de todos e todas. O PP causou os problemas derivados deste imposto, igual que foi o que redactou as dúas leis do sector eléctrico que hubo en democracia, na do 97 e na 2013. Leis que, ademais, o PSOE, por certo, malia gobernar máis anos, apenas reformou. Este imposto xa foi suspendido temporalmente polo PSOE noutros picos da súa de prezo, finais do 2018, pero recuperado en abril do 2019, e estes días que a ministra de Transición Ecolóxica insinuou que podía repetir a medida, unha suspensión temporal, mas, de momento, seguen sen facelo, únicamente para seguir recadando. Malia que, por exemplo, o día 2 de xullo volveu a baterse récord do prezo da luz. Hoxe, todavía máis. Sobre o traslado de determinados custos aos orzamentos do Estado, pois estaríamos de acordo. É parte do que infla a factura e debería facer unha reforma integral, mas o PP acordalle agora que non goberna.
non cando estaba gobernando. Por poñer outro exemplo da necesidade dunha reforma máis amplia, os custos extrapeninsulares para fornecer as illas van un 50% nos orzamentos aéreos do Estado e un 50% vía factura, cando o lóxico sería que o 100% fose financiado polo Estado. É certo que os fondos do Estado saen do peto de todas e todos, mas a factura e a súa imposición son indirectas e, pola contra, a rendición de contas con Facenda si ten en conta as diferentes situacións económicas das persoas. En todo caso, en termos globais, todo o que propón o PP é un parche máis. O que é necesario é unha reforma global e integral do sistema eléctrico e que as empresas que producen cobren conforme a custos recoñecidos e acabar co sistema actual que fai que sexa a tecnoloxía máis cara a que fixo o precio, como decía Ose a do gas. É necesario tamén recordar a complicidade do PP e do PSOE co gran lobby enerxético e as súas portas xiratorias que explican que non haxa unha intervención real neste ámbito. Por todo isto exposto, reiterámonos na nosa moción que temos unha postura ben definida e que xa foi defendida en varias ocasións, a última na vixente campaña contra o novo modelo eléctrico coa recollida de sinaturas que estamos a ter na rúa, outras intervencións no Parlamento galego e outras intervencións no Parlamento español onde temos representatividade. Non imos enmendar a vosa moción, sencillamente ímonos a abster porque entendemos que o Partido Popular e o PSOE non son exemplo precisamente porque un dos culpables de como está actualmente o sistema así montado é por a parte do Partido Popular. Reiterámonos na nosa, creemos que os puntos son bastante máis completos porque o que queremos é un novo proceso para unha regulación da tarifa, reducir impostos, entre eles a eliminación dese famoso imposto especial de electricidade. E o do IBE, bueno, é que parece irrisorio que nos veña unha solución dunha rebaixa durante 6 meses, cuidado que se foi o anuncio, a un 10%. Nós entendemos que a electricidade é un ben necesario e imprescindible e ten que baixarse o 4%. Polo pronto, nada máis. Bueno, sí que compartimos, non, con Avante que posiblemente tocaría discutir un novo modelo, pero sí que é certo e tamén compartimos co BNG que este non é o momento, non? O momento que temos actual e de urxencia, como en moitas das situacións, é esta subida que vamos a supoñer a todos os veciños e veciñas coa nova tipo de tarifa, non? Non vou tirar de hemeroteca, xa tiro toda o BNG, pero sí que hai que ter en conta que saímos dunha pandemia, creo que alguén se debeu esquecer desa situación, saímos dunha pandemia donde os porcentaxes en desemprego, os ingresos de unidades familiares acaban de descender considerablemente. E non solamente actualmente, ven, esta situación de pandemia como calquer ciclo económico co cal posiblemente a devastación laboral vaya en incremento en cuestión dos seguintes meses que nos quedan por diante, non? E dependendo un pouco de como nos vaya este verán, o que vai supoñer que para os petos das familias aguantar esta subida eléctrica vai ser insostible. Deberíamos recordar a todos os gobernos, e me dá exactamente igual que partido, que un ben básico, necesario, de primeira necesidade, a auga e a luz. Son bens básicos de primeira necesidade e que este incremento, este cambio e este xogo, non, de tarifas en función da hora non ten ningún tipo de programación, tal como se comentou aquí varias veces, vai xustamente agravar máis aqueles sectores que menos necesitan en este momento se lles graven, non se van a poder escapar desa tarifa a maioría da sociedade porque está agarrada a eses horarios e creemos sinceramente que un cambio de regulación e un cambio de tarifa tal como se fixo a carta e de forma inmediata non pode ser a saída. Co cal, para nós, as mocións teñen un claro propósito,
o fondo, digamos que da exposición de motivos do PP é algo que, bueno, pues que nos gusta, que sí que certamente está motivada, pero sí que nos fai dubidar tamén en cuestión de algunhas partes. Considero, e o digo firmemente, que isto de que fagan unha campaña informativa para explicarnos a tarifa, non, é que eu non quero esa tarifa. Non quero que me fagan unha campaña explicativa. Consideramos sinceramente que a veciñanza non pode sufragar ese cambio de tarifa, co cual hai que cambiar o modelo que se acaba de implantar, co cual ese sería un punto dos cales nós non poderíamos sustentar, e si os puntos do acordo da tarifa do BNG, co cal creo que o que teríamos que loitar aquí é a supresión dese tipo de tarifa e non en sí a xustificación mediante unha campaña informativa. Do traslado ao PP. Ben, vamos a ver, eu non vou a defender o que fixeron aquí outros gobernos, pero sí que podo dicir que a situación non era a mesma. Sí que entendo que cando se fixa a primeira reforma por parte do Partido Popular había un déficit no sistema eléctrico de moitos millóns de euros e o imposto do 7% foi a solución que non comparto, pero foi a solución para erradicar ese déficit. O momento era o que era e bueno, se tomou esa decisión. En parte porque habíamos subvencionado a moitos amigos do presidente anterior en renovables que non eran viables, en campos de renovables que non eran viables. Ese foi o gran problema, ese foi o déficit de tarifa e iso é o que estamos a pagar. Sí, ese é o que da cuestión. Eu non vou a defendelo porque tampouco comparto, igual que nunca compartín os gravames da factura da electricidade. E defendo que ten que haber un cambio. Defendo que ten que haber un cambio no IBE porque non é normal que algo de primeira necesidade se grave cun 21%, pero iso xa sabemos todos. Tampouco me parece ben que teñamos que asumirnos un déficit de tarifa cando os responsables son outros. Cando se dá unha subvención hai que saber e facer un seguimento da mesma, igual que pasa noutros países europeos. Hai que facer o traballar. Se se aplican os dous primeiros puntos, o terceiro, as tarifas xa non serían as que se están a pagar agora. Eu non estou de acordo nos tramos horarios, pero sí que entendo que se os tramos horarios están ben feitos, benefician a moitos fogares, porque hasta agora era así. Esa doble tarifa que existía antes, que pasou de tarifa nocturna a doble tarifa e aí xa rebaixou a bonificación, agora sufre un incremento dun 30%, decía Merchi, sí, igual que o resto dos pequenos consumidores. Tamén nos parece que se poderían facer moitas máis reformas. Poderíamos ampliar o tramo dos pequenos consumidores, vale, ata 15 kilovatios en vez de ata 10. Poderíanse facer moitas cousas, pero nos parece que o máis fundamental é os impostos e o déficit de tarifa, como compensalo. E non pode ser nas facturas de cada un dos cidadáns. Eso é o que máis nos preocupa e iso que creemos que está mal feito. Non vou defender o que se fixo antes, eu non estaba de acordo con esas políticas, pero sí teño que defender que no momento que estamos agora non podemos cargar máis os fogares. E nos parece que a forma máis rápida é esta. A vosa é máis completa, dices, bueno, porque a vosa traedes aquí a tarifa eléctrica galega, que levades de 6 anos con ela, que a que, bueno, é a que está aquí de fondo. É a única diferencia que vexo, Merchi, que me parece ben, estás no teu dereito de reivindicala, pero non me parece máis completa en canto a factura da electricidade que pagamos de momento todos os españois. Nada máis. Turno de palabra para Avante. Nada, trasladar que, bueno, que no precio da enerxía influyen moitos factores, negociase nun mercado europeo, no que influyen moitos factores. Estamos a falar moito do Estado, pero pouco estamos a falar das empresas. Empresas que son 3, 4, non sei, 4 creo que son,
grandes empresas cuns beneficios astronómicos que deberían de estar en riba da mesa tamén a hora de falar de regularización das tarifas eléctricas, non soamente a través dos impostos e a través do Estado. A nos parece fundamental. Nada máis, nos non compartimos, como decía ao principio, non compartimos parte das propostas que se traen, incluso podería decir que incluso algunha é pouco solidaria na proposta que fai, por exemplo, o BNG, cando fala de beneficiar aos territorios de produción de enerxía eléctrica compensando o forte impacto ambiental e social derivado da súa produción a través dun abaratamento dos precios. Para nos non segue o principio de solidaridade que debería haber tamén entre territorios. Son distintas maneiras de ver as cousas e repito que creo que o problema está no modelo de xestión e que debería de ser un pouquiño máis ambiciosas ambas mocións nese sentido, nada máis. Turno de palabra para o BNG. Sí, eu vou aclarar somente un par de cousas. Hai moita diferencia, señora Hermelo, moita diferencia porque nós non só pedimos reducir o IBE a un 4, vostedes non especifican que reducción poñen e lle poden calar a boca rapidamente os do PSOE dicindo que xa rebaixamos o 10. Non, nos pedimos que vai ao 4, claramente. Pero tamén pedimos a eliminación do imposto especial de electricidade, ese que se creou daquela. Sí pedimos esa eliminación. E o máis serio, pedimos modificar a Lei 24/2013 do sector eléctrico. E modificarla de tal maneira que o prezo da electricidade se estipule en función dos custos de xeración de cada tecnoloxía. Iso é un cambio enorme do sistema. E si falamos dos grandes lobbies enerxéticos, falamos das portas giratorias dos lobbies enerxéticos e dos partidos políticos. Xa falamos diso. En moitísimas ocasións se volvín a nomealos esta vez. E o de solidaridade, de verdade, cando un país como o noso, donde o 70% da enerxía que se produce se vai para fora, pero o custe ambiental queda aquí, o destrozo do noso país queda aquí, e nós, que non temos que pagar polo transporte, temos inda por riba que sufrir as consecuencias dos famosos suplementos territoriais e tuvemos que ser solidarios pagando suplementos territoriais por ser grandes produtores de electricidade. 38 millóns que fixeron repartir entre todos os países e comunidades deste Estado. Entre elas Galiza. E pagamos a tocateja con todos os consumidores e consumidoras. E iso sí que non é de recibo. Solidaridade, sí, pero non subordinación e colonialismo. Eso teño moi claro. Turno de palabra para o Goberno. A verdade, sinceramente, asisto a este debate bastante escéptico, non? Independentemente que lle dou un valor importante ás propostas que están aprendo no sentido de que si collen un carácter mobilizador, que supoño que no fondo será o que se busque, pois nese sentido me parece importante, non? Aquí do que se trata de mobilizar, porque coincidimos co que decía Ánsela, que aínda que agora non toque como cuestión principal, como prioridade principal, é obvio que sí hai que falar da nacionalización destes recursos claves e decisivos a través de empresas públicas, os mecanismos que se contemplen, e non ser coherentes con ese planteamento. Non se pode dicir que, por exemplo, a agua, o tratamento do liso e outros servizos, como a propia enerxía eléctrica, agora en debate, que son cuestións claves e que teñen que ser xestionados directamente en defensa de intereses públicos e logo mellor ir en outras direccións. Eu creo que iso temos obriga todas e todos de correxilos. Cando digo todos e todos me refiro a totalidade dos grupos, porque, por exemplo, no Parlamento do Estado o PSOE non ten maioría absoluta. Si todos os grupos que presentan propostas tuveran unha iniciativa, evidentemente isto se podería correxir dunha forma importante. Que pasa? Que o que se pon de manifesto é que non mandan os políticos, como aparentemente neste guiñol que se produce no Parlamento Español poda dar impresión. Realmente o peso político, económico e realmente de poder fático que teñen as grandes empresas eléctricas é brutal. E hai un sometimento dos partidos a esos sí que son auténticos lobbies e auténticos poderes. A proba máis clara, pois o que comentaba Merche das portas giratorias,
O sea, o descaro é monumental. Es presidentes de goberno de todas as cores e ministros e ministras colocadas nesas empresas. Pero como se pode pretender que se modifique a política enerxética con este tipo de escándalo? E cando efectivamente as enerxías alternativas se están planteando como un negocio e non como unha alternativa. Pero bueno, remato dicindo que evidentemente coincido co BNG que hai un carácter colonial do noso pobo e dos nosos recursos naturais que non está sendo en absoluto recompensado polo aparello de Estado porque Galicia ten ese papel de ter que estar absolutamente dominada polo Estado e polos seus poderes. E non levantemos a voz porque nos aplastan inmediatamente. Claro, non temos nin capacidade de respostar creando, sí que habría que crear oficinas ou determinado tipo de plataformas de defensa do noso idioma, como fixo a ilustre Ayuso creando, dándolle de comer co chiringuito ese a Toni Cantó. Tamén entonces aproveitamos e tamén falamos un pouco de todo, non? Cando un está nun partido ten que exixir ao seu partido coherencia e congruencia, non? Nada máis. Eu creo que compra apoiar aquilo que vaya na dirección de parar este abuso brutal con un impacto tremendo sobre as economías máis débiles e, polo tanto, bueno, nos términos que comentaba aquí a compañeira antes, nos imos a apoiar esa moción. Vamos a ir pechando as mocións. Primeiro vamos a pechar a do PP. Ben, o 7% do que falas, Merche, desaparecería se eliminamos os custos regulatorios na factura eléctrica. Por iso non nomeo o imposto do 7%. O nomeei cando incluín os costes regulatorios porque precisamente é un deles. O problema de non pôr un 4% de IVE, que nos deixámoslo en blanco, pois sí, entendemos que se negociaría en conxunto co resto dos impostos e non fixemos alusión ao porcentaxe. Un dos puntos do apoio que tendes vos no acordo de goberno cando facilitastes o goberno o PSOE era a petición precisamente de bonificación os territorios de produción de enerxía. Entón, bueno, vexo que non tendes ningunha convicción de que se vai a cumplir e me parece, bueno, que ese é o motivo de que o expoñades aquí. O entendo tamén. Pero, bueno, podíades facer tamén un pouquiño de fincapé nos acordos que tendes e tentar que os cumpran, porque sería bastante máis efectivo cunha moción que levemos nós. Non é que non crea en nós, creo bastante máis en nós que en eles, pero, bueno, me parece que é máis lóxico, xa que o tendes firmado, que pidades que o cumpran. Por outra banda, a rebaixa que o PSOE anunciou, que o goberno anunciou, Eugenio, bueno, o fixo o día 26 de xuño, un pouco acuciado por todo o que estaba pasando, porque xa se recibiran as primeiras facturas, que se facturou unha quincena para que non fose tan sorprendente o importe da factura, que esa é outra, se pasou a facturar unha quincea en vez de un mes, de forma unilateral. E, ademais, non lle afecta a todo o mundo. Se ti tes un taller pequeno que tes máis de 10 kilovatios contratados, xa non podes ter esa rebaixa. Quero decir que, ademais, é unha rebaixa que va a un sector determinado. Me parece ben, a maioría das familias están aí, pero tamén hai moitas familias que tiñan esa dobre tarifa da que falaba Merche, que teñen máis de 10 kilovatios contratados. Entón, tampouco non é solidaria con todo o mundo, vale? E tamén rompe aquí un principio que é o da equidade, vale? O sea, todos pagamos o déficit de tarifa, pero non todos podemos ter ese desconto no IBE. E, ademais, é un desconto que vostede sabe que, bueno, é provisional ata final de ano, porque saben que en períodos de calor vamos a pagar máis cara a electricidade. Nada máis, grazas. Vamos a proceder así, vale, a votación da moción do PP, depois remata a explicación da moción do BNG e votamos a do BNG, para non equivocarnos nas votacións, vale? Vamos a dar traslado á votación do PP. Votos en contra. Abstencións. Votos a favor. Solamente 3 votacións a favor, co cal queda... 6 a pro, 3 a contra, o resto de abstención.
Queda aprobada. Pasamos a que remate a exposición de motivos o BNG na súa moción. Sí, moi breve, porque creo que está todo dito. Efectivamente, non nos abstivemos no anterior, porque entendemos que todo o que se sabou para rebaixar isto é contribuir. Temos en conta que ter en conta que o BNG leva moito tempo reclamando precisamente ese acordo asinado. Estamos agora con unha campaña de recollida de asinaturas para a rebaixa deste prezo da luz e seguiremos facendo hasta que se cambie este sistema e este modelo, que efectivamente os grandes lobbies e as portas giratorias dos grandes políticos que están metidos no medio non permiten modificar. Isto hai que leválo ao Parlamento Español, ao Parlamento Europeo e impedir que sexamos sempre os consumidores e consumidoras os que paguen o pato. Nada máis. Bueno, quero aproveitar para comentarlle aos veciños e as veciñas de Cangas que lles recomendamos que garden esas facturas, as das 2 quincenas, porque se vai a dar traslado de informar a veciñanza parroquia por parroquia ou principalmente posiblemente por asociacións de veciños de como interpretala, de ver onde realmente lle están quitando os cartos e a mellor forma que temos de poder explicarlo de que o poidan ver na súa propia factura, co cual lle recomendo que que non se desfagan da factura, que agarden, porque se levará a cabo dende o Concello ese traballo coa oficina do MIC. Ben, vamos dar traslado á votación. Votos en contra da moción do BNG. Abstencións. Votos a favor. Queda aprobada por 9 a favor e o resto son abstencións. Vamos no punto 10 da orde do día, expediente 3705, moción do BNG sobre a retirada do recurso ao Plan Xeral de Explotación Marisqueira. Dou traslado ao BNG para defender a súa moción. Sí, vamos a ver. O Estatuto de Autonomía de Galiza, a lectura para que se entere todo o mundo de que é o que presentamos por escrito. No seu título segundo, artículo 27, establece as competencias exclusivas da propia Administración Autonómica en distintas materias. E no punto 15 recolle que a pesca nas rías e demais augas interiores, o marisqueo, a acuicultura, a caza e a pesca fluvial. No exercicio destas competencias, o Parlamento Galego aprobou a Lei 11/2008, de 11 de decembro, modificada pola Lei 6 de 2009. Esta lei establece unha serie de medidas dirixidas á conservación, a xestión e a explotación responsable, racional e sustentable dos recursos mariños, nomeadamente os plans de xestión definidos como normas reguladoras de actividade pesqueira e marisqueira. Os plans de xestión marisqueira comezaron a desenvolverse normativamente en 1993. En actualidade resense por un decreto do 19, polo que se regula o réxime de conservación e explotación dos recursos marisqueiros e das algas. Nos plans de xestión teñen participación as confradías e agrupacións do sector, que son as titulares dos propios plans, e son as mesmas que os propoñen. Os aspectos que regulan son, entre outros, os traballos para mellora da extracción e produción, os topes de captura por mariscador, e por día, as especies que se van a extraer, os métodos de extracción, os puntos de control, as formas de comercialización, etc. Como digo, con participación das confradías e agrupacións do sector. Así pois, hai case 30 anos que a explotación dos recursos marisqueiros de Galiza se ven organizando a través de plans de explotación anuais. Agás neste momento, no que a orde da Conselleira do Mar do 21 de decembro de 2020 os aprobou para o trienio 21-23. É dicir, en lugar de facernos anualmente, fixéronse para 3 anos. Dende aquela son as reglas que dictan a explotación dos recursos marisqueiros ao longo da toda a nosa costa e que suman na actualidade un total de 94, repartidos entre 52 de marisqueo a pé, 35 a frote e 7 mixtos. Deste xeito, estamos diante da regulación da actividade que ocupa directamente a máis de 8.000 persoas na Galiza, que ten unha extraordinaria importancia económica e social e que por primeira vez, dende que existe, ven de ser recorrida polo Ministerio de Transición Ecolóxica e Reto Demográfico, co argumento de que necesita para ser aprobada un informe preceptivo da propia Administración estatal. Sen dúbida, é unha interpretación errada desa lei do 88 de Costas, que se refire á necesidade de conseguir un informe no caso de que se declaren zonas de interese para cultivos mariños, concesións e autorizacións. Non, en tanto, a través dos plans de explotación marisqueira non se otorgan concesións, senón que se regula unha actividade que é competencia exclusiva da Administración galega e que nunca, a toda agora, se lle exixiron ese tipo de informes. O Ministerio de Transición Ecolóxica dá así un novo paso que vai moito máis alá da afectación ao sector do mar,
vai en contra dos intereses de todo un país pesqueiro. Supón unha clara falta de respecto ao marco competencial vixente e, en definitiva, ilustra nítidamente a necesidade de Galiza de blindar as competencias propias. Sen dúbida, de continuar adiante con esta brutal inserencia nas competencias exclusivas de Galiza, as consecuencias directas e indirectas para miles de persoas serían gravísimas. E a posibilidade dunha suspensión ou derogación do plan de explotación aprobado para o período 21-23 provocaría un dano absolutamente irreparável. Por todo isto o exposto, o Grupo Municipal presenta os seguintes acordos. Instar o Goberno do Estado a retirada inmediata do recurso contencioso administrativo interposto polo Ministerio de Transición Ecolóxica e Reto Demográfico contra a orde do 21 de decembro de 2020 pola que se aproba o Plan Xeral de Explotación Marisqueira para o trienio 21-23. Instar a Xunta de Galiza a activación da Comisión de Transferencias co obxectivo de iniciar o procedemento para o traspaso das competencias pendentes a Galiza, nomeadamente, e tal como se acordou polo Pleno do Parlamento Galego no mes de marzo, a xestión do dominio público marítimo terrestre e a ordenación do sector pesqueiro e de investigación oceanográfica. Estes son os dous puntos de acordo porque creemos que esa inserencia non se debe permitir cando están en xogo máis de 8.000 postos de traballo directos e indirectos. Damos o turno de palabra que comeza o Avante. Boa noite novamente. Dende o Grupo Municipal de Avante íbamos a apoiar a proposta que nos trae o BNG aquí a pleno. Entendemos que, como ben explicou a compañera Merchi, na necesidade de retirada desta exigencia por parte do novo Ministerio de Transición Ecolóxica. Non temos claro tampouco a que se debe este cambio na postura, pero máis alá deso, remarcar, porque o que parece, e a sensación que dá, que é unha guerra máis entre o PP galego e o PSOE no Estado español. Volvemos a unha lea que se podía solucionar seguramente con comunicación, con traballo conxunto e a maiores tamén con trasvase das competencias que xa en máis dun pleno debatimos sobre a necesidade de que as nosas costas se regulen dende o noso país e non dende fora. Creemos que a moción é acorde, concreta e entra de pleno no que o debate que está en riba da mesa e que teñen moitas cofradías a día de hoxe e que moitas están traballando xa en vías judiciais para derrubalo. Por lo tanto, pedirlle tamén ao PSOE de Cangas que medie tamén co PSOE estatal, que retiren e que traballen, que forman parte tamén deste goberno, desta medida, porque creemos que é simplemente unha lea e unha pelea política entre os dous grandes enemigos, entre Feijóo e Sánchez. Creemos que é unha lea que, sinceramente, afecta a moitas e moitos traballadores, nos afecta a nivel de país pola implicación que ten, e a solución pode ser moito máis sinxela que esta pelea absurda que se está entendo agora mesmo de poderes e, sobre todo, exixir as competencias e o traspase das nosas costas ao noso territorio. Nada máis por agora. Turno de palabra para o PSOE. Nos imos a votar a favor. Referente ao texto da moción, nos solicitamos que se abra un diálogo entre a Xunta e o Goberno Central, partindo inmediatamente dun recurso por parte do Estado. Nada máis. Solamente, despois de ler a moción, quero dicir que a moción é clarísima, creo que o explica perfectamente a situación que se ten neste momento, e sí que simplemente quero recalcar dúas frases concretas que se comentan aquí, que creo que son realmente a clave, que son as competencias, as nosas competencias como país, o digo clarísimamente e o volvo a repetir, as nosas competencias como país, e a clara situación que é triste que a pelexa de dous partidos poida supoñer unha situación tan complexa para tantas e tantas familias galegas que se poden ver afectadas en esta situación. Co cal, si nunca se deu ese recurso, obviamente nos vamos a apoiar clarísimamente esa moción, porque económicamente sí que podemos estar falando dunha situación moi complicada para nosas familias do sector do mar. Turno de palabra para o PP. Boas tardes de novo. O Grupo do Partido Popular concorda claramente co fondo da moción. Imos a apoiar. Pensamos que o Goberno Central vén de protagonizar un novo ataque injustificado ao complexo Mar Industria de Galicia
en esta ocasión moi en particular directamente ao labor dos mariscadores e mariscadoras galegos. Así aconteceu tras coñecer o recurso contencioso administrativo presentado polo Ministerio de Transición Ecolóxica e Reto Demográfico dirixido a derogar o Plan Xeral de Explotación Marisqueira por o período 21-23. O Executivo argumenta a súa impugnación a necesidade dun informe preceptivo vinculante da Dirección Xeral da Costa e o Mar para o outorgamento de zonas de explotación marisqueira e réximen de autorización ou concesión, un requisito que xamais foi pedido dende que existen os plans xerais de explotación marisqueira que entraron en vigor nos anos 90. Resulta especialmente grave que dende o Executivo Central poñan en dúbida un sistema de xestión consensuado cos profesionais do sector e que ten demostrado a súa eficacia para regular a actividade marisqueira de maneira ordenada, sustentable e respetuosa co medio ambiente dende hai décadas. Compre salientar de igual xeito que a ausencia desta regulación complicaría o desenvolvemento normal da actividade e supón poñer en risco a actividade das máis de 3.700 persoas que se dedican ao marisqueo a pé en Galicia, das que máis do 74% son mulleres. De anularse o plan Vicente, unha decisión política do Goberno Central tiraría por terra meses de traballo das cofrarías e asociacións marisqueiras do sector que participaron no deseño e elaboración dos 94 plans de xestión vixentes actualmente e incluídos no Plan Xeral de Explotación Marisqueira 21-23. E por isto, imos apoiar a moción, estamos de acordo co fondo da mesma. Turno de palabra para o BNG. Ben, vexo que hai unha unanimidade, creo que, bueno, é clarísimo, todas entendemos perfectamente a situación que se está a xerar. Isto desde hai 30 anos nunca se solicitou e agora de repente por esa liorta que teñen entre uns e outros, pois queren perxudicar o noso sector. Como digo, son máis de 8.000 postos de traballo. Imos darlle traslado para que efectivamente fagan cumplir este acordo e exixan as competencias e a retirada inmediata dese recurso. Por lo menos salvar o noso sector marisqueiro, nada máis. Algo máis por parte de Avante? Do resto? Bueno, como está bastante clara a moción, vamos a dar traslado á votación. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Aprobada por unanimidade. Damos paso ao punto 11 do día, expediente 3.779, moción de Avante sobre recursos hídricos. Dolle turno de palabra a Avante. Boa noite novamente. O Grupo Municipal de Avante trae como moción a este pleno un tema que para nós é fundamental e queremos poñer enriba na mesa e no debate actual, que é sobre os recursos hídricos que conta o Concello de Cangas e a súa xestión. A día de hoxe, o Concello de Cangas, da auga que se consume, solamente o 5% pertence aos seus propios manantiais. O resto da auga procede de Vigo, e como ben se sabe, a eficiencia na traída dela é bastante deficiente, con un elevado pérdida de metros cúbicos de auga diariamente e o maior impacto ecolóxico que isto supón. Para nós é fundamental que o Concello de Cangas traballe, sabemos que non é a curto prazo, senón a longo prazo, nunha soberanía hídrica maior e non nunha tanta dependencia sobre o Concello veciño. En tempos de seca, como pasou fai un par de anos, non somos nós dependentes do noso propio consumo, senón estamos ás pensas do que queran facer con nós. Creemos que existen modelos, ou que se poden traballar modelos para obter e ter a captación suficiente de auga como para non ter tanta dependencia e, sobre todo, tamén queremos que é necesario traballar xa dunha forma máis concreta e dunha forma máis rápida nunha proposta, nun traballo sobre aforro de auga no gasto, tanto por parte do Concello, cousas que xa se avanzaron fai tempo, como coa auga que empregan os particulares, como o seu propio gasto. Por lo tanto, dentro do noso grupo, o que teremos, o que instamos a corporación o día de hoxe é instar o Goberno a ser transparentes con todos os procedementos que se están levando a cabo na xestión do ciclo integral de auga, xa que é base principal saber como estamos agora mesmo, cal é a estrategia que ten o propio Concello e a propia corporación neste tema para poder traballar a longo prazo sobre a creación de recursos hídricos.
instar o Goberno Municipal a elaboración dun plan para aproveitamento dos nosos recursos hídricos e reducción da dependencia de Vigo no prazo de 6 meses, e instar o Goberno Municipal para que faga unha campaña de sensibilización e concienciación sobre o uso racional da auga. Por agora, nada máis. Turno de palabra para o Benega. Sí. Comentar un pouco a exposición de motivos que presenta Avante, indicar que o tema de traídas comunais existen no noso Concello, xa temos algunha traída comunal no noso Concello, en 3 parroquias, concretamente, hai 3. O sea, en Coiro, hai no Ío e hai en Darbo. Hai que ter en conta que os recursos hídricos ainda é un termo ligado ao aproveitamento da auga e ten que servir para englobar a auga e os recursos asociados, porque unha lagoa ou un río non vale só pola auga que contén, senón que se quere aproveitar para o abastecemento da poboación, senón a paisaxe, o valor natural da... Hai que regular as descargas de distribución, de sostén do sistema do ecosistema. Eso sí sería os recursos hídricos en conxunto. Se os recursos hídricos no noso Concello non son suficientes para garantir o sostén do ecosistema e abastecer ao mesmo tempo, debemos ter cuidado coas decisións e acordos que tomemos. Se se saca ou capta auga dun río, un manantial, debemos pensar no río completo e non só sacar auga preocupándose das necesidades de abastecemento. É un erro moi común pensar que a xestión das intervencións sobre os recursos hídricos debe ser integrada, cando o que debe ser integrado son os resultados, en terreo, concas, integración entre o social, ambiental e económico. Estamos de acordo totalmente na exixida transparencia que debe ter este Goberno con todos os procedementos que está levando a cabo na xestión do ciclo da auga, como solicita no primeiro punto. Totalmente de acordo. No segundo punto, instar a elaboración dun plan para o aproveitamento dos nosos recursos hídricos e a reducción da dependencia de Vigo está moi ben, pero cabe sinalar que para a elaboración dese plan, antes de elaborar ese plan, sería necesario un estudo pormenorizado dos recursos hídricos que temos en este Concello. Creemos que é necesario engadir ese punto, non sei se os propoñentes están de acordo, e a necesidade dese estudio previo plan. Aquí, quen tería moito que poñer da súa parte sería Augas de Galiza. Cuidado, porque este organismo ten entre os seus obxectivos a realización deste tipo de plans, este tipo de estudos. E non pode actuar como un mero recadador, que é o que está facendo. Recaudar a conta do famoso canon, e sí que ten que colaborar cos concellos. Entón, o mellor, para un mellor aproveitamento dos recursos hídricos, como figuran os seus obxectivos, que nos fagan ese estudo, ese plan. Eso sería, ademais, algo que entra, como digo, no seu traballo. Por tanto, poderíamos engadir a elaboración dese estudo no punto de acordo e que sexa financiado por Augas de Galiza ou se solicite a financiamento por Augas de Galiza. Se os propoñentes queren engadilo o do estudo e solicitar a Augas de Galicia, non pasa nada. O sea, se non queren, apoiaríamos igualmente a moción, pero sabemos da necesidade de ter eses datos, ese estudo fiable, para poder elaborar ese plan. En canto ao terceiro punto, estamos de acordo, sempre é necesario campañas de sensibilización e concienciación sobre o uso racional da auga. Xa houbo varias e hai que incidir. Debemos utilizar os nosos recursos e traballar sobre iso. Nada máis. Turno de palabra para o Goberno. No, creo que o fundamental é o que acaba de comentar Mercedes, no sentido de que, evidentemente, o que é absolutamente fundamental é que a política de augas fose dirixida e planificada en da propia Xunta de Galicia, especificamente por Augas de Galicia. É unha cuestión trascendental. E, por outro lado, respecto dos outros asuntos, me consta que a Alcaldía está traballando na dirección de recabar toda a información a efectos de que, efectivamente, os grupos sexan copartícipes de calquer decisión que se tome, nada máis. Turno de palabra para o PP. Boas noites. Bueno, a verdade é que vou ir analizando un pouco por puntos a moción, dos puntos de acordo. O primeiro, hai que dicir, solicitar transparencia ao Goberno en canto ao ciclo integral de agua, totalmente de acordo. Xa fai meses se aprobou unha moción aquí onde se obligaba ao Concello, ao Goberno, perdón, que se nos dera información, e que se trouera aquí información sobre a situación das obras do plan de inversión, en que obras se realizaran a través do plan, que obras que estaban incluídas no plan se realizaron a través de fondos propios, cales son as obras pendientes de realizar, en que situación se atopa ese plan de inversións e que gastos se aplicaron contra ese plan de inversións,
pero a día de hoxe non temos nada desa información, e o que temos medo, que non entendemos este retraso, o que temos medo é que chegue un punto que acabemos debendolle nós a concesionaria fondos do plan de inversións. Sería o que nos faltaba, que acabaran facturando máis a concesionaria de obras de inversión das que están aprobadas no plan de inversión. Entón, creo, volvo a insistir, que é imprescindible a transparencia nese punto, e estamos totalmente de acordo con eles para un tema tan fundamental como son as inversións. En segundo lugar, o plan de aproveitamento dos nosos recursos hídricos. Coincido un pouco co que decía a señora Giraldez, que nos atopamos que moitos deses recursos hídricos que temos no municipio de Cangas están en mans de pequenas comunidades de propietarios, de veciños ou de consumidores. Habría que analizar e estudar pouco a pouco cal é o nivel de eficiencia de que eses recursos hídricos se abriran a outros colectivos, porque o mellor é perxudicial, porque ese nivel de caudal pode dar para 10, 15 vivendas e non para máis, porque crearía un prexuicio a maiores. E esas cuestións, antes de facer un plan, considero que sería máis necesario facer un estudo dos recursos que temos e como se poderían aproveitar e cales non, porque que máis que menos leva anos aquí neste Concello e ten coñecemento e ten ideas de que foi informada de que os recursos hídricos estaban entre un 5 e un 8% do total do consumo que se dá en Cangas. Hasta que punto é eficiente que invertamos neses recursos hídricos si non vamos a abastecer máis do 10% da poboación de Cangas? Sempre é positivo, pero hai que analizar tamén os costes que producir. Entón, antes de establecer un plan, consideramos necesario facer un estudo que estamos totalmente de acordo, que se lle pode solicitar a Augas de Galicia, que ademais teñen auditoras e profesionais na materia que poden ser moito máis eficientes neste punto. E no terceiro punto, pois as campañas de sensibilización estamos todos de acordo e creo que temos capacidade. E se non mal non lembro, no contrato coa empresa concesionaria do ciclo integral de agua hai unhas cláusulas onde establecen que están obrigados cada, creo que era 2 ou 3 anos, a facer campañas de sensibilización dun consumo racional da agua e dos distintos recursos. Nada máis por ahora. Turno de palabra para Avante. Sí, primeiramente, nada, responder a proposta do BNG de emenda do segundo punto. Non hai ningún non hai ningún problema. Podería a redacción quedar deste modo, se vos parece: instar o Goberno municipal a elaboración dun plan previo estudo para aproveitamento dos nosos recursos hídricos e reducción da dependencia de Vigo no prazo de 6 meses, buscando financiación para a súa elaboración a través da Auga de Galicia ou outras administracións. Tampouco para non pensar que completamos, para non pecharnos aí. E nada, simplemente aclarar que, falamos de recursos hídricos, obviamente non estamos falando do sistema ecosistémico e obviamente non falamos tampouco de, por autoabastecernos de auga, secar lagoas, secar ríos, manantiais, fontes, etc. Obviamente, e creo que como todas e todos sabemos, calquer tipo de estudo ou plan ou proxecto que se vai a elaborar vai a requerir dun plan de impacto ambiental, de informes preceptivos das distintas administracións, etc. Non queríamos enlearnos tampouco con esa tecnoloxía e seguramente nos liamos coa palabra de recursos hídricos, que sí que moito máis engloba, moito máis do que realmente estábamos focalizando, que era a non depender da auga que consumimos solamente de Vigo e ter nos maior capacidade sobre a nosa propia xestión, pero entendemos que todas as aportacións que se fixeron son válidas e sí que queremos que é necesario o último punto e é básico para a súa reducción, porque, hasta non fai moito, supoño que a día de hoxe seguirá facendo, por exemplo, seguimos baldeando con auga potable. Creo que é algo que non nos colla ninguén na cabeza e ninguén dos que estamos aquí, e nos engloba a todos, porque máis ou menos todos estuvemos nunha corporación ou outra, fomos capaces de solucionar a día de hoxe. Seguimos empregando auga potable para consumo humano para limpar as nosas rúas, que é un punto, por exemplo, bastante crítico e que non fomos capaces de solucionar. E creo que igual como primeiro exemplo que temos que poder facer é un exemplo claro da nosa pouca eficacia. Outras veces se traballou tamén coa Plaza de Abastos para a súa reducción, que tamén é un punto de gran consumo de auga para a propia limpeza de máis, e se estuvo traballando aí. Podemos falar da piscina, podemos falar do sistema de rego, podemos falar da parte pública que nos toca, pero tamén é certo que hai que falar do uso privado da auga e do uso privado cada vez máis, e é preocupante
no sentido no que en todas as xuntas de goberno se aproban novas piscinas, por exemplo. Non lle vamos a privar a ninguén de ter unha piscina na súa vivenda, pero é certo que o uso desa auga é un pouco, a veces, contradictorio coa propia política que queremos levar adiante. Entonces, creemos que é necesario empezar, sobre todo, pola última parte e máis agora, que ainda que non parezca, estamos no verán, pero que é moi importante esa parte, e os outros, benvidos esas as aportacións, e o importante é ser valentes neste tema, e algo que hasta agora non se fixo, non se pudo facer, e a longo prazo, pois posiblemente, no caso de que sexa viable e teñamos a capacidade, nos vai a ser beneficioso para todas e todos os cangueses. Nada máis por agora. Turno de palabra para BNG. Unha vez aceptada esa proposta, que, inda que, como digo, votaríamos exactamente igual a favor, o dos recursos hídricos é polo concepto, esa utilización, é por aclararlle un pouco a xente tamén. Eu creo que telo bastante claro, Tomás, telo bastante claro, pero a mellor outra xente non o sabe. Nada, por suposto, vamos a apoiar. Bueno, eu creo que se tocaron varios puntos interesantes no caso desta moción, como é o tema de Augas de Galicia, e entendo en todo caso logo que Avante así o acepta. Non vamos a estar na discusión se plan ou estudo. Eu moitas veces entendo que un plan non ten sentido se non ten un estudio previo, co cal, digamos que é o normal, non? Teríamos que saber de onde sacar os recursos e en que situacións estamos. Comparto o último comentario que acaba de facer Tomás, que eu creo que é bastante importante, que é como resolver o problema dos usos que se fan, non, de limpeza, que é bastante, porque sí que é unha forma de gastar moitísima cuantía de auga potable, utilizando outro método, pero, bueno, tal como el tamén o dice e o explica, non é fácil non atopar esa alternativa, por iso que esperaríamos, en todo caso, que ese plan o resolva. E, bueno, o tema da campaña de sensibilización, o que podemos facer é ver en que data foi a última, porque sí que certamente que é algo que está contemplado nos pregos e está aí para ver. En todo caso, sí que é certo, e sí que o quero recalcar, porque o comento antes pío un pouco por encima, pero eu creo que é importante recalcar é que sí que sabemos ou coñecemos que este Concello sí que fixera un pequeniño estudio ou al menos, bueno, unha valoración na que aparentemente non a cuantía de caudais que podemos ter sí que descende en consideración no Bran, co cual, bueno, al menos ese plan e ese estudio nos daría a alternativa de ver a que cantidade de poboación podríamos cubrir, e además actualmente, co cual nos non teríamos tampouco problema de apoiar esa moción. Ben, entón vamos dar traslado á votación. Vale. Pecha Avante? No, perfecto. Vamos a dar traslado á votación en todo caso. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Aprobada por unanimidade. Agora queríamos meter xa trasladado aos grupos por urxencia o contrato de os pregos para a licitación do suministro de luminaria pública para este Concello, a subvención do IDAE. Entón, para iso primeiro temos que votar a urxencia. Algún tipo de algún comentario? Procedemos a votar. Non sei se tocaría agora ou logo no debate, me refiro, creo que se había acordado que se iban a pasar os informes e non chegaron, non sei. Me refiro, non sei, eu no expediente non accedín, pero por correo sí que nos enviaron, non sei se podedes confirmar que están no expediente, polo menos. Enviáronse por correo electrónico fai 2 días. Me podes con... Onte ou antes donte. Non, os informes do secretario de intervención non. Que vos chegou por correo electrónico? Confirmarme se meteron solamente pregos. Sí. Sí que están. Bueno, pois pido disculpas, se pediu que se pasasen os pregos xa pechados, informe de intervención,
informe de secretaría que contábamos con eles xa fai 2 días, ainda fai un pouco falaba co secretario antes do pleno, onde lle confirmei que estaban enviados. Faltaba o informe do secretario. No correo que mandaches o 20, fai 4 días, leo, está no expediente consta o borrador de informe de intervención, pero pendente do secretario. Non, pero a petición foi de enviarse aos 2 asinados, fai 2 días, realmente. Podo dar traslado igualmente á lectura, se queredes, despois dos informes, votamos a urxencia. Pido disculpas porque digo que co aviso de fai 2 días estaban os informes e se pediu e se me dixo que estaban enviados todos. Nos, pola urxencia, me refiro, antes de votar a urxencia, vamos a dar para diante a urxencia e no expediente, bueno, motivaremos logo a votación, entendendo neste caso, porque noutros somos moi críticos con estes temas, e sobre todo sobre todo polos informes, al non poder acceder a eles, sobre todo pola ausencia no plazo que temos, e neste caso en concreto, para poder cumplir, porque senón a consecuencia sería celebrar outro pleno esta semana para facer, e creo que a carga que levamos de plenos de urxencia e por estes temas, polo menos igual desta volta, igual vamos a facilitar esta aprobación, pero intentalo corregir, por favor. Pido as disculpas oportunas, pero sí que digamos que a mí se me confirma, dou aviso de que xa están subidos os 2 informes, que se dé traslado, ratifico eso, me chaman e me confirman que estaban enviados. É certo que a mí non me meteron en copia, entón preguntei, me dicen que sí, e entón, digamos que realmente me fiei. Pensei que os tiñades porque sei que é importante para vos poder ter os informes antes. Esa é a realidade. Vamos dar traslado á votación de urxencia. Algún comentario máis? Non? Xa que non contamos con os informes de Secretaría, non lo pode resumir? E acabábamos antes. Bueno, creo que tedes o borrador do informe de intervención. Creo que non cambiou nada, polo que comentou Sergio, non cambiou nada respecto ao borrador o que asinou. O meu vai na mesma tendencia que o de Sergio, vale? Favorable con observacións, bueno, sí, exactamente. Igualmente, vale, antes de votar igualmente a urxencia, quero para que quede en acta o informe de intervención é exactamente o mesmo, ben, e a conclusión é fiscalízase de conformidade a aprobación do expediente de contratación de obras de renovación de iluminaria pública exterior no Concello de Cangas por importe de 3,2 millóns de euros, condicionada que se incorporen ao expediente condicionada que se incorpore ao expediente os documentos que se citan neste informe, os que vos comentamos. Consta acordo plenario. 2, non consta acta de reformulo, que iso sí que é certo que xa consta acta de reformulo. É a única modificación. Pasa que, digamos que a intervención asina pola mañá este informe e a acta de reformulo chega de tarde. 3, consta informe sobre necesidades de autorización sectoriais e solicitudes de autorización sectoriais que tamén están solicitadas, moitas contestadas, pero hubo que pedir máis de 15 informes sectoriais, entón están en ese proceso. Consta a memoria de necesidades do contrato e consta os pregos de cláusulas que se estima completo e a caída a contratación de que se trata. Isto é o informe de intervención e o informe de secretaría reduzco no último, despois do que acaba de aclarar igualmente o secretario, se tedes dúbidas podedes preguntarlle en outros termos, o que se emite informe favorable cas observacións recollidas no presente, salvo mellor criterio fundamentado en dereito, pero na mesma línea do informe de intervención. Vamos proceder a votar primeiro a urxencia. Votos en contra da urxencia. Abstencións. Votos a favor. Aprobada por unanimidade a urxencia. Pois, como comentaba ao principio, o que se trae aquí é os pregos da contratación do proxecto das luminarias públicas da subvención que temos do IDAE, que eses pregos se compartiron cos diferentes grupos e hubo unhas peticións a máis nas últimas reunións. Comentar que
sobre os 5 termos, os 6 termos que sí que espero que recibiran, donde eu fixen a mención dos detalles que queríamos engadir neses pregos. Sí que se rectifica o dos pasos de peóns, se vai iluminar máis os pasos de peóns que teñen pouca iluminaria neste concello, sin concretar a día de hoxe neses pregos cal son eses pasos de peóns, serán puntos que consideremos de perigosos e de pouca iluminación. As melloras quedan igual, se nos indica, eso sí que o podo ler que o teño aquí, se nos indica por parte de intervención que aquela mellora que se fala na reunión de incluso poder meter a iluminación pois de algún ámbito deportivo, nos comenta que podría esa mellora desvirtuar a contratación, ademais de non consideralo alumeado público, comentado polo interventor, yo podo ler literalmente. Se cambia o que son os puntos dos prezos, tal como acordábamos, se va a puntuar o prezo da oferta a 40 puntos, se baixa a 30, esos 30 se reparten, tal como habíamos comentado, tanto na garantía, non? Que era algo importante para nós, que as garantías desas luminarias alcancen o máximo posible para a mellor calidade e se reparten tamén eses puntos no software, digamos, que vai controlar toda a propia instalación eléctrica, co cual eu creo que todas as máis ou menos peticións que se formularon nestas mesas nas que estivemos traballando están aí neses pregos, pero bueno, vamos a hacer un turno de palabra e vamos comentando, ben? Turno de palabra para Avante. Nada, boa noite. Por continuar un pouco que decíamos antes, nada, no noso grupo non imos poñer impedimentos na aprobación dos pregos, creemos que os prazos son os que son, sabamos moi collidos polos peros para chegar a outubro e ter todo finalizado. Esperemos que non haxa ningún problema na tramitación, que non haxa ninguna reclamación, ni ninguna protesta, ni ningún punto por parte de alguna empresa ou alguna licitadora que queira ter algunha cuestión aí e que nos impidan, máis que nada polo pouco tempo que temos para calquer marxen. Tamén, recalcar, igual que estamos a parte máis negativa da tramitación, tamén decir que neste caso e neste prego e no contrato e demais, e que tuvemos varias xuntanzas, van varios plenos nos que estamos traendo isto a debate e na que se nos deu oportunidade de participar a todos os grupos da oposición, aportar en maior ou menor medida, segundo as capacidades que temos cada un de nós en un tema tan complexo como este, pero, polo menos de dar seguimento e ter conocemento e ben explicado tanto pola parte política do goberno como pola parte técnica do Concello como pola parte técnica redactora da empresa que licitou os propios pregos. Por tanto, nada, pouco máis que engadir do que xa comentache Vitoria antes coas propostas que se fixeron nas xuntanzas. Recalco, dentro do noso grupo non imos poñer impedimentos, lamentamos non ter acceso ao final deses últimos informes. Nada, simplemente nos vamos a abster por este motivo, por simplemente non ter acceso a esa última documentación. Nada, esperar que se tramite o máis rápido posible, máis áxil, e que non teñamos problemas se realmente poidamos facer o cambio de luminarias que é algo preciso e que está máis que de manifesto, nada máis. Turno de palabra para o BNG. Sí, despois de todas as xuntanzas que tivemos, que así é como deben debaterse este tipo de temas, e agradecer, ademais, que se tiveran en consideración todas as aportacións que fixemos en maior ou menor grado cada unha das forzas que participamos. En base a iso, non temos nada máis que decir, hai que apurar os prazos, hai que traballar rápido este expediente para non perder que en outubro isto ten que estar licitado, co cual, por favor, poñerse rápido en marcha dende mañá mesmo, o sea, o luns, a adxudicación, perdón. O proceso seguinte a isto, unha vez que teñamos acta do pleno, que será a deste punto a urxente, é publicación, 26 días de exposición. Entón, ese os prazos cos que contamos. Turno de palabra para o PP. Ben, nos 15 puntos da garantía, creo que se había falado tamén de que non fora proporcional a subida dos anos a 2,5 puntos, senón
entre outras cousas, porque non sei se lembrades as conversas con Nasei, a maioría dos fabricantes aparten de 5 anos de garantía, vai? Entón, non vexo moi coherente que vayamos 2,5, 5, 7,5. Eu creo que ata os 5 anos poderíamos ir punto e medio subindo e a partir de aí, sí, o que nos dé unha garantía de máis de 5 anos creo que sería o que levase máis puntos. Non sei se me explico. A ver, sí que justamente faláramos que a subida lineal non era o que a ninguén nos gustaba e entón sí que se fixo un novo recálculo onde as empresas que ofrezcan a máxima garantía, as dúas últimas principalmente, van a ter un incremento superior e non de forma lineal. Vale, e despois, bueno, comentabas, Vitoria, que, bueno, a aportación que se fixo para que se dotase, no, as instalacións deportivas de proxectores, etcétera, que, bueno, que non podería ser que igual creaba suspicacia e que podería pôr en risco, no, o fin da subvención. Bueno, creo que é a mesma casuística que temos para mellorar o Concello. Entre outras cousas, porque esta mellora M1, o precio do proxector me parece que está fora do mercado totalmente. O sea, é un precio que creo que estamos pagando, bueno, a unha empresa que se chama Setga, que sería como a Naturgy dentro deste tipo de alumeados públicos, e eu non estou por a labor de creo que os cartos debemos de cuidalos, e creo que esta partida é desproporcionada, de verdad que o creo, firmemente, coñecendo sobre todo o sector como coñezo. Me parece que o podo decir con total liberdade, me parece desproporcionada. E que sí que creo que se podería repercutir noutras melloras tamén. E o mellor buscar algo equivalente a esta luminaria que nin siquiera sabemos a potencia da mesma. O sea, poden poñer por aí, bueno, hai un modelo, proyector lineal, que pode ser da potencia que queira. Hai outros no mercado cun precio bastante inferior, vos sorprendería, e coas mesmas características técnicas. Entonces, sí que me gustaría que se botase un ollo e que se tivese en conta esta observación, porque me parece desproporcionado, de verdade. E, ademais, esta mellora é a que leva máis puntos. Entonces, bueno, a mí sí me gustaría que se revisara, non sei se ainda estamos a tempo. Nada máis. Bueno, comentar que eso se falou justamente na última reunión, o que para que nos poida escoitar o entenda, é que, digamos que o proxecto trae prezos máis ou menos para avaliar económicamente cada partida, pero non quere dicir que ese sexa o prezo, que en ningún momento se van a utilizar marcas porque non se poden poñer marcas, esa é simplemente a comparativa e non solamente se fai no punto da garantía, sino que se fai en todo o proxecto, incluso con luminarias, lámparas, se fai a comparativa con marcas, pero que non podemos na administración pública poñer marcas, é dicir, as empresas que entren na licitación van a poder facelo con outras luminarias da mesmo tipo de características, pero non ten que ser esa a luminaria e esa marca non ten que ser a luminaria. E con respecto a outra mellora, eu o que vou a proceder simplemente é o que o propio intervención nos traslada nese sentido, porque eu creo que sí que recibiron, conforme eu fixen as 5 ou 6 preguntas que nos habían quedado na mesa, e é esta doutrina consolidada del TAPAC, entre outros acuerdos 45/2014, que en la preparación, isto de lelo no móvil e sin gafas así de cerca me costa un pouco, entón dame un pouco de margen. Que en la preparación del contrato la estimación correcta del presupuesto de licitación es fundamental y debe quedar acreditado en el expediente que el presupuesto de licitación y con el valor estimado respondan a los precios de mercado tal y como exige el artículo 87.1. Esto significa que la estimación del importe debe ser adecuado para que los posibles licitadores en un mercado de libre competencia puedan cumplir el contrato y diseñar una estrategia
en la presentación de ofertas. Por ello, una mejora que distorsione el cálculo del valor estimado del contrato, como la que aquí se propone, sería, por este motivo, ilegal en sí misma. Esta é unha das mencións que fai intervención neste sentido. Vos podo pasar copia desto, pero por ese motivo se deixa, porque él mismo nos comenta directamente que é unha cuestión ilegal, non porque non se tuvera en conta que se trasladou tamén a posibilidade de poder engadila, como o comentamos na reunión. Turno de palabra para avante. Bueno, pois vamos dar traslado á votación. Votos en contra? Abstencións? A favor? Nove abstencións, 9 a favor. Aprobada. Damos traslado ao punto B, que son as dacións de contas, dación de conta de resolucións da alcaldía ditadas dende o 24 de maio e 27 de xuño, e pasamos ao punto de rogos e preguntas. Traslado que esta información é a que a mí me traslada a empresa, que eu dou traslado á mancomunidade porque non me parece xusto. Na asamblea da mancomunidade se dice que a primeira contratación que se fai de contedores é de 150 contedores. Ese o que se nos traslada, e na reunión que tivemos fai unha semana ou 2 semanas coa empresa se nos traslada que nos van a distribuir 50 contedores a cada concello. Non me parece proporcional, se esa é a pregunta. Le podo dar traslado incluso da reclamación que se fixo á empresa. Algún rogo ou pregunta máis? Benegá? Creo que no pleno ordinario anterior preguntáramos polo tema dos verquidos en Donón, se foron revisados, se tedes algunha constancia e como está ahora mesmo ese tema, porque non temos ninguna resposta. Pois, certamente, me preocupei personalmente e ninguén ten coñecemento deses vertidos, nin a UTE, nin os veciños. Nos acercamos á zona para confirmalo e, certamente, ninguén sabe dos vertidos de Donón. Pois, coa Asociación de Veciños sí que estiven eu, incluso estiven acompañando, e eles mesmos me dicían, non sabemos quen puido dar esa queixa, porque nós non temos coñecemento. Por iso, é certo que non o trasladei, pero nos sorprendeu. Eles así, sí, pero iso que sí que se... Vale, perfecto. Bueno, pois damos por rematada a sesión de hoxe, a 2 de xullo, 10:30 da noite.